Quixera, antes de nada, explicar que este debate está organizado pola Delegación de Estudantes da Escola de Camiños, xa que considera imprescindible que haxa espazos de debate para coñecer as ideas e programas das persoas que levarán as rendas da universidade a partir das próximas eleccións do 4 de decembro. Queremos agradecer á escola por ternos cedido este maravilloso espazo e á Universidade da Coruña por gravalo e permitir que hoxe teñamos aquí dúas intérpretes en lingua de signos da Federación Galega de Xordos. Ao mesmo tempo, dicir que membros da delegación de estudantes están facendo posible que este debate se emita en directo e que a xente o poida seguir na rede. Organizamos este debate xa que non só estudamos, moitos tamén traballamos, participamos nos órganos de goberno da UDC, facendo unha universidade máis plural e defendendo os intereses do estudantado e, ademais, organizamos actividades como cursos, premios e debates como o que van a ver hoxe aquí. Non podemos esquecernos de agradecer aos candidatos que aceptasen o noso convite, sen poñer condicións, podendo tratar todos os temas que propuxemos e o formato de debate aberto. Vou explicar agora a estructura deste debate, no que haberá un bloque no que se tratarán cinco temas dun orde que foi sorteado previamente. Cada candidato terá 2 minutos para mostrarnos as súas ideas e posteriormente os dous candidatos poderán cruzar ideas durante 15 minutos. Despois dos tres primeiros bloques haberá unha pequena pausa e seguiremos con outros dous bloques a continuación. Os temas a tratar son: no primeiro bloque, estudantado, deportes e vida universitaria. A continuación, no segundo bloque, infraestructuras, equipamentos e financiación. A seguir, administración e servizos universitarios. Despois do descanso pasaremos por calidade docente, profesorado e investigación, para rematar co bloque de campos periféricos e estratéxicos. A seguir deste bloque, haberá unha quenda aberta de preguntas dos asistentes. Pedimos unha única pregunta por persoa para ambos os dous candidatos, tendo cada un un minuto para responder. Finalmente, cada candidato contará co chamado minuto de ouro para pedirnos o voto nas próximas eleccións. Esta orde de intervención tamén se fixo por sorteo previamente. Á miña dereita séntase o candidato don Julio Abalde Alonso. Julio Abalde Alonso é catedrático de microbioloxía. Comezou a súa andaina como docente no 1985 e obtén praza de profesor titular de microbioloxía na Facultade de Ciencias da UDC no ano 1991. Cun amplo currículum investigador, ten participado en 30 proxectos de investigación, 18 deles como investigador principal. No campo de xestión universitaria desempeñou distintas responsabilidades, sendo vicerreitor da Universidade da Coruña e tamén reitor desta universidade dende o ano 2016. Á miña esquerda está o candidato don Fernando Martínez Abella. Fernando Martínez Abella é catedrático de Enxeñería da Construcción. Chega á Universidade da Coruña no ano 1994 e obtén a praza de profesor titular un ano despois, sendo actualmente docente na Escola de Camiños da UDC. Investigador cun amplo currículum, ten participado en 22 proxectos de investigación, en 12 deles como investigador principal. Autor de diferentes publicacións, foi director de 13 teses doutorais. Como xestor universitario, comeza como secretario desta escola e tamén foi vicerrector da Universidade da Coruña. Por último, quérome presentar eu. Son Luis Otelo e fun vogal da delegación nestes últimos anos. E quero agradecer á delegación de estudantes ter contado comigo para ser o moderador deste debate. Quixera nesta tarde pasar desapercibido, xa que son vostedes os protagonistas deste debate e o árbitro nunca debe ser o protagonista despois do remate de ningún partido de fútbol. Sen máis, podemos dar por comezado este debate, abrindo co primeiro bloque no que falaremos de estudantado, deportes e vida universitaria. Neste bloque queremos que aportedes ideas que van máis alá das clases, xa que consideramos que a universidade debe ser algo máis que un lugar onde se asiste ás aulas e se fan exámenes, como por exemplo, mellorar a vida saudable dos estudantes, promocionando actividades deportivas, as asociacións, como crear unha comunicación máis efectiva cos estudantes. Creo que teñen bastante para debater neste punto, xa que o estudantado é parte fundamental da Universidade da Coruña. Polo que lle cedo a palabra a Julio Abalde, que terá 2 minutos para mostrar as súas ideas, outros dous a continuación Fernando Abella, e despois 15 minutos para enfrontar as súas ideas. Por favor. Boas tardes a todos e a todas que hoxe nos acompañades en este salón de actos. En primeiro lugar, quería agradecer á Delegación de Estudantes da Escola Superior de Enxeñeros de Camiños aquí da Coruña por organizar este debate, por abrir este espazo de debate, de que podamos informar á comunidade universitaria as nosas propostas, as nosas ideas, para que así a decisión o día 4 sexa basada fundamentalmente en coñecemento de cal é o proxecto que presenta cada un dos equipos, cada un dos candidatos que nos presentamos. En este primer bloque que temos que falar de estudantes, deportes e vida universitaria, eu creo que o que temos que facer ou poñer de relieve é que a universidade e a Universidade da Coruña, por suposto, ten como obxectivo, como universidade pública que nos definimos galega de calidade, de poñer as persoas no centro da súa función de goberno. Temos que ser capaces de gobernar, traballar para que toda a comunidade da nosa universidade poda desenvolver de unha forma axeitada a súa, digamos, vida dentro da universidade. O estudantado ten que fundamentalmente dedicarse a formarse dentro das nosas aulas, pero a formación non solamente se recibe dentro das aulas, a formación tamén se recibe cando se interactúa co resto dos estudantes, cando se participan en actividades culturais, cando se participan en actividades deportivas, cando se fai vida nos campus universitarios. Por eso nós temos como reto, como equipo de goberno, procurar que todas as actividades que se desenvolvan dentro da nosa universidade teñan como obxectivo esta formación integral transversal de todos os nosos estudantes. Nós pretendemos formar profesionales, pero basicamente pretendemos formar ciudadanos que desenvolvan despois a súa actividade dentro da nosa sociedade para conseguir unha sociedade máis xusta e máis igualitaria. Moitas grazas. Moitas grazas. Muchas gracias, Luis, y también, como acaba de hacer Julio, mis primeras palabras han de ser de agradecimiento a esta capacidad organizativa que habéis demostrado. Os tenía siempre como estudiantes en muy buena consideración, pero después de esto, todos tenéis el aprobado. Y más. Creo, efectivamente, que el estudiantado es una parte fundamental de la universidad. De hecho, no existiría esta universidad ni ninguna si no existiera el estudiantado, ¿no?, vinculado a ella. Para hacer investigación puede haber centros donde no se imparte docencia, además. El estudiante, por tanto, como parte fundamental, necesita recibir una formación excelente, necesita tener una oferta educativa variada y adecuada a los retos que tiene la sociedad y a la empleabilidad posterior. Y además, creo que es muy importante que los campus sean un lugar, un espacio de vida, un espacio de convivencia, un espacio de debate, un espacio donde la salud presida las actividades de todos estos jóvenes que se acercan a la universidad a formarse de modo integral. Para ello, creo que es interesante, esencialmente, aparte de dar calidad a los estudios, fomentar claramente la participación de los estudiantes en la vida diaria universitaria. Asistimos con cierta pena o con mucha pena a la incapacidad que hemos tenido como universidad de llenar el claustro. Pero no solo pasa en el claustro, pasa también en las juntas de muchos centros que no consiguen que las listas de candidaturas completen los puestos reservados para ellos. Eso ha de cambiar. Hay que fomentar la cultura de la participación desde que entra el estudiante en la universidad. Y aparte hay que favorecer todas las cuestiones de cultura, deporte, salud. Hay que fomentar las becas de estudiantes, sobre todo el capítulo que depende de la universidad, que es el de las becas propias para circunstancias económicas sobrevividas. Ahora habrá tiempo de desarrollar alguna idea más. Gracias. Moitas grazas. Agora poden, durante 15 minutos, compartir as ideas con noso público. Ah, que temos que falar. Vale. Compartir co público. Viñeron a falar. Sí, no, pero parecía que como que xa empezaba a intervir o público. Bueno, vamos a... Alá. Ben, eu creo que efectivamente nós temos que garantir unha educación claramente de calidade para os nosos titulados, pero tamén temos que ser capaces de dar unha oferta académica que sexa, digamos, que este próxima ás necesidades que a nosa sociedade necesita. Para eso temos que ser moi eficientes en estar atentos aos novos competencias profesionales que se necesitan dentro da nosa sociedade. Nós, en este período que estuvemos gobernando a Universidade da Coruña estes últimos 4 anos, fixemos unha aposta moi clara por, ao lado das titulacións clásicas, porque a Universidade da Coruña mantuvo todas as súas titulacións de grao durante estes 4 anos, poñer unha serie de títulos que daban resposta a necesidades actuais do mercado laboral, polo tanto, que actualizaban a nosa oferta. Eso creo que é o primeiro que temos que facer cos estudantes. Temos que facer que garantizar que aquí, en Galicia, en Coruña, se podan estudiar todas as titulacións, todas as especialidades, todas as competencias profesionales que necesitan os nosos estudiantes. Pero non solamente eso. Nós durante este tempo traballamos para que os estudantes tamén dispuseran de procesos, de determinadas actividades que desenvolveran a vida saudable, que se desenvolvera alimentación e hábitos de alimentación saudable. Para eso seguiremos traballando. Seguiremos traballando poñendo en marcha programas e proxectos que desenvolvan esos hábitos saludables. Poremos en marcha e ampliaremos os apoios e os gabinetes que temos de atención psicolóxica, os que temos para atención respecto ao consumo de drogas, os que temos con respecto a problemas vinculados con suicidio, depresiones, etcétera. Eso, ademais, o estamos facendo non só con nosos medios, sino o estamos facendo colaborando con asociacións do tecido social, como son Cruz Roxa e outras asociacións que están traballando con nós para poder darlle estos servicios aos nosos estudantes. Pero temos que ir máis alá. Temos que ser capaces de crear dentro de nosos campus o ambiente que permita que os estudantes, as súas asociacións, teñan espacios donde podan desenvolver de unha forma autónoma aquelas actividades que les consideren que poden realizar, ben sexan actividades culturales, actividades deportivas, actividades simplemente sociales de relación entre uns e outros, desde a autonomía e desde a capacidade de iniciativa dos propios estudantes. Aí traballaremos creando esos espacios donde estos estudantes podan realmente participar, activarse, colaborar. Cando se lle dá opción, como pode ser a través de actividades desenvolvidas pola OCV, os nosos estudantes son moi participativos. Por exemplo, temos unha metodoloxía docente que se chama aprendizaxe servicio, donde hai unha morea de estudantes que están traballando, desenvolvendo a súa parte de actividade docente e formativa, apoiando e traballando con asociacións que prestan servicio á nosa sociedade. Ese é o camiño que temos que facer e incentivar a participación por vía de que os propios estudantes teñan esas iniciativas de traballo e de traballo conxunto. Al respecto, me gustaría comentar alguna cosa. Yo estoy de acuerdo en muchas de las cosas que ha comentado el rector, Julio. Lo que pasa es que la implementación no la hemos visto en estos 4 años en algunas cosas, ¿no? En el programa que yo no tuve porque no me presenté, pero en el que sí que tenía Julio, ya se hablaba de remodelar el espacio de los campus para acondicionar servicios y necesidades a la comunidad universitaria, reordenar viarios y ámbitos de estacionamiento para favorecer la movilidad de peatones. Estas cosas estaban en el programa anterior y hoy todavía encontramos que el campus de Elviña es un campus que fundamentalmente presiden los coches, lamentablemente. No es el campus que me gusta. Yo creo que hay que hacer un esfuerzo verdadero en conseguir la humanización del campus. Palabra, por cierto, que ya se empleaba en la candidatura en el programa anterior. Creo que el coche ha de ser la singularidad, no tanto por que no pueda pasar, que es inviable hoy por hoy, sino porque el peatón no ha de tener un paso de cebra, el peatón ha de poder pasar por cualquier sitio. Hay más cosas para estudiantes. Creo que la política de becas hay que potenciarla claramente. Yo estoy en la comisión de becas de la universidad desde hace muchos años y que en este último periodo la vicerrectora Margarita Amor ha llevado excepcionalmente, de lo cual me alegro y siempre la he felicitado. Es escasa la dotación presupuestaria que tiene esas becas de la universidad. Se dan circunstancias terribles entre los estudiantes, terribles, que creo que hay que corregir porque somos una universidad pública y porque estamos obligados a que todo el mundo tenga igualdad de oportunidades. Hoy en día las becas que concede el Ministerio están matizadas o afectadas por la exigencia de un rendimiento que es profundamente injusto. La mayor beca que recibe un estudiante en esta universidad la recibe por el hecho de su afortunadamente pequeña matrícula. Ojalá fuera gratuita, pero no lo es. Pero con mucho llega al 15% de lo que cuestan realmente sus estudios. Hay algunos estudiantes con dificultades muy especiales a los que adicionalmente se les aporta una cantidad que suele venir del Ministerio. Pero a esos, con ingresos anuales de 8, 10 o 12.000 euros, con problemas de enfermedades crónicas en casa, a esos se les pide un 40% de rendimiento. Es profundamente injusto. Hay que llevar la voz de la universidad al Ministerio para exigir que eso no ocurra y, en la medida de lo posible, la dotación de becas de la Universidad de La Coruña debe crecer. Es cierto lo del servicio de asistencia psicológica, hay que potenciarlo claramente. Creo que es bueno que haya aulas de 24 horas en todos los centros. En este, como bien sabemos, los que aquí desarrollamos nuestras tareas, hay estudiantes permanentemente y creo que eso no supone un especial ni mayor coste para la universidad porque entran con un código bajo la autorización de un profesor y no implica ello que debamos tener destinados recursos especiales. Y efectivamente el campus saludable es necesario, pero en las máquinas de cualquier centro lo que encontramos son paquetes con 100 gramos de colesterol. Baratos probablemente, pero hay que corregir eso, hay que dar la oportunidad que la gente tenga dependencias, tenga microondas, pueda llevarse comida de casa y que tenga máquinas de vending o de lo que sea, pues que tengan productos más saludables que lo que tenemos, ¿no? Hay más cosas, supongo que irán saliendo. Gracias. Vamos a ver, si ese é o obxectivo pode estar tranquilo o profesor Martínez Abella, porque xa este rector xa falou co Ministerio, a través da CRUE xa falamos co Ministerio e xa temos convencido ao Ministerio de que cambie o decreto de bolsas e volvamos á situación anterior. Solo falta que haxa un goberno que poda lexislar en ese sentido. Por lo tanto, en ese aspecto este vostede tranquilo que aí estamos traballando en ese camiño. Respecto, bueno, claro, todos os fondos que se dedican a determinadas cuestións parecen escasos, non? Eu diría que cada un de vos valore si efectivamente é escaso ou non é escaso o que dedica a Universidade da Coruña a axudas aos estudantes. Son 2.400.000 euros cada ano do presuposto, de un presuposto de 129.000 euros que temos este ano. Eso é o que gastamos en axudas aos estudantados. É claro que a urbanización dos campus é unha asignatura pendente. Precisamente por eso creamos na nosa estrutura de goberno un vicerrectorado que se chama Infraestructuras e Sustentabilidade, precisamente para que faga ese traballo de urbanización e de humanización dos campus. Pero para eso necesitamos fondos, necesitamos presupostos que en este momento non dispoñemos. E, por lo tanto, estamos traballando para conseguir un convenio co Concello da Coruña que nos, por certo, que é copropietario ou propietario, non o sabemos moi ben, dos viales do campus, para que precisamente nos axuden a manter esos viales adecuadamente. Pero respecto ao tema das bolsas, nós temos bolsas en este momento que facilitan o transporte público. Temos 2.500 alumnos que están becados pola Universidade da Coruña para que podan desplazarse en transporte público hasta o campus de Elviña, que podan desplazarse hasta Ferrol e que podan desplazarse entre os distintos campus. Por qué? Porque creemos que esa fórmula de sacar os coches do campus, aí seguiremos traballando. Por suposto que temos que traballar. Temos que traballar en cambios de costumbres, de hábitos, temos que facer unha educación ambiental moito máis intensa. E para eso estamos traballando, para eso plantexamos un campus de sustentabilidade, para eso temos programas precisamente de educación ambiental para favorecer esas cuestións. Pero incluso a Universidade da Coruña efectivamente ten bolsas para os alumnos, un fondo, digamos, escaso, pero importante para aqueles alumnos que teñen necesidades económicas sobrevidas e que, polo tanto, lle podemos pagar a matrícula que non poderían pagar de outra maneira. Pero moito máis. Temos tamén un fondo de bolsas para aqueles alumnos que teñen dificultades funcionales importantes para poder asistir, como pode ser, aquí temos os lectores de signos, pois bueno, temos a posibilidade de que un alumno sordo poda ter apoio por parte da universidade para eso. Temos bolsas que nos permite poñer acompañantes aos estudantes que teñen dificultades para estar aquí, poñerlle transporte aos estudantes que poden estar aquí. Fai pouco saleu un alumno que non pudo rematar o seu título, o seu grado na Universidade de Santiago, e, sin embargo, aquí, na Universidade da Coruña, con apoio de ADI, da apoio de diversidade da nosa universidade, pudo finalmente rematar non só o grao de Educación Social, senón tamén facer un mestrado. E, polo tanto, en eso estamos traballando. Estamos traballando para axudar a todos os estudantes, os que teñen dificultades económicas, pero tamén os que teñen dificultades funcionales pa que podan rematar. Por lo tanto, sempre escaso. Por suposto que sempre é escaso, pero nós temos que priorizar, e desde logo, si algo temos que priorizar son a plantilla e as axudas aos estudantes. Recordarlle aos candidatos que agora mesmo quedan arredor de 3 minutos e medio. Moitas grazas. Para este bloque. Para este bloque. Muy bien. Bueno, yo insisto en lo que he comentado, hay cosas que ya se dijeron en momentos anteriores, probablemente las circunstancias económicas no hayan sido las mejores durante estos años, eso es un hecho que conocemos todos, pero hay que seguir trabajando con el estudiantado en más campos, no solo los que hemos mencionado. Hay un tema transversal que es el de la igualdad. Faltan por definir protocolos de actuación dentro de la universidad. Yo sostengo durante estos días que la universidad, integrada por personas muy capaces en cualquiera de los estamentos en que se encuentren, la universidad debe ser modelo, un modelo ante la sociedad. Modelo, primero porque recibimos financiación y segundo porque tenemos esa capacitación que nos ha dado la vida y nuestro esfuerzo, ¿no? Yo me pregunto si realmente somos un modelo ante la sociedad en todos los aspectos que conciernen al estudiantado. Creo que se puede mejorar, lo creo sinceramente en los campos que hemos comentado y en otros. Creo que se puede incrementar la actividad deportiva, creo que se puede mejorar las acciones de igualdad, todavía lamentablemente escasas, a pesar de que la Universidad de La Coruña ha hecho esfuerzos, es evidente, la Universidad de La Coruña va en el signo de los tiempos, pero la conversión en modelo a la sociedad creo que aún está lejos. Hemos de seguir trabajando con impulso renovado, que es lo que planteo en la candidatura. Gracias. Todo é susceptible de mellorar, senón dificilmente poderíamos continuar. Todo é unha mellora continua. A excelencia non se acada nunca. Vamos camiño á excelencia, pero nunca chegamos á excelencia, porque senón en ese momento poderíamos finalizar porque xa chegamos ao máximo. Ben, a Universidade da Coruña acaba de aprobar o segundo plan de igualdade. Polo tanto, é das poucas universidades que non solamente ten un plan de igualdade, é que xa aprobou o segundo plan de igualdade, o cal significa que somos das primeiras que tuvemos ese plan de igualdade. Pero non solamente eso, senón que tamén aprobamos outro día un protocolo de actuación en contra dos problemas de violencia sexual dentro da nosa universidade. Por tanto, temos un plan de actuación claramente cando surde algún problema de acoso sexual ou de algún tipo de discriminación, incluso cando temos situacións en donde hai alumnos e alumnas que están sometidos a un proceso de cambio de sexo, que facemos en ese interregno en donde todavía o novo nome non está posto e, sin embargo, eles non se recoñecen en esa identidade que figura no DNI? Pois eso na Universidade da Coruña o temos resolto. O que pasa que, ao mellor, hai determinadas persoas que non teñen esa información. E claro, que a veces a actualidade dá malas pasadas. Hoxe, a delegación do Goberno entregou á Universidade da Coruña, ao Centro de Estudios de Xénero Feminista, o Premio Meninas, precisamente por actuación a prol da igualdade e do feminismo. Polo tanto, Lo he retuiteado, me parece. Eh? Que lo he retuiteado. No, tamén a Universidade da Coruña o puxo, que me ha hecho. O puso na súa web, é lóxico, aparte de retuitealo, tamén hai que sabelo e hai que integralo nos seus propios programas. Ben. Polo tanto, creo que en ese campo creo que hai poucas universidades que lle podan dar algún tipo de lección á Universidade da Coruña. Moitas grazas. Damos por rematado este primeiro bloque ao concluir o tempo e vamos agora a comezar co segundo bloque, que versa sobre infraestructuras, equipamento e financiamento. Neste bloque vamos a falar dun dos temas que máis preocupa a toda a comunidade da UDC, como é o financiamento, tanto o destinado pola Xunta á propia universidade como as distintas partidas que hai dentro da universidade para repartir o seu orzamento. O estado dos equipamentos das universidades e a adaptación aos novos tempos, as bibliotecas, espazos para os estudantes, Aulanet, pode ser un dos temas que se integren neste bloque e outros temas que vostedes consideren oportuno. En este bloque comeza o candidato Fernando Martínez Abella, que ten 2 minutos, e seguirá o candidato Julio Abalde. Moitas grazas. Gracias a ti, Luis. Bien, es un bloque intenso, efectivamente, infraestructuras, equipamiento, financiación, cualquiera de ellos daría pie a poder debatir sobre él más de, bueno, todo el debate prácticamente. Quizá manifestando o acercándome a los puntos de interés que has comentado, el del financiamiento. Bueno, ayer comentaba el rector que parecía que se iba a posponer un año, creo que comentaste, la negociación con la Xunta respecto al nuevo sistema de financiación. Bueno, el sistema de financiación básicamente pues recoge una serie de una subvención básica y luego hay otra por productividad, podemos llamar, ¿no? Eso que supongo que se va a prorrogar para el año que viene, con las variaciones que corresponda, de acuerdo a las fórmulas de cálculo, es siempre escaso. Es una vieja reclamación de todos los rectores de la universidad el que la financiación es escaso y, evidentemente, juegan su papel. En esa negociación que va a tener que hacer el nuevo rector, creo que habrá que poner encima de la mesa las fortalezas que tienen nuestros indicadores para conseguir la mejor financiación posible. Yo me he fijado en algunas, he estado repasando los índices que creo que hasta el número de 12 o 13 regulan la parte de complementos, la parte de producción. La primera básicamente son créditos realmente matriculados y algún aporte por edificios, etcétera, pero en la segunda intervienen una serie de parámetros de índices, ¿no? El índice de empleabilidad yo no lo he sabido ver, no sé si está o no, pero no lo he sabido ver. Tenemos la fortuna de tener el mejor índice de empleabilidad de las tres universidades gallegas. Hay que hacer valer nuestras fortalezas para conseguir y pelear la mejor financiación posible. Moitas Habrá tiempo de desarrollarlo. Gracias. Ten a palabra Julio Abalde. Ben, o tema de financiamento é un tema clave para as universidades, non só para a Universidade da Coruña, para todas as universidades, e sobre todo para a Universidade da Coruña, dentro de un mapa que é o mapa do sistema universitario de Galicia, porque nós recibimos unha financiación que vén para as tres universidades e despois hai que poñer criterios de reparto. Pero este é un problema estatal, non só un problema da comunidade autónoma. De feito, eu como presidente da mesa de xerentes na CRUE, presido un grupo de preparar digamos, a proposta de financiamento universitario para presentar ao Ministerio cara á Lei de Universidades e tamén participo na comisión mixta entre CRUE e Ministerio para tratar este tema. E aí está clarísimamente unha cuestión que está definida e que é a base do financiamento das universidades. Está moi ben a financiación por resultados, está moi ben a financiación por programas ou por proxectos ou como queramos, pero a base fundamental da financiación das universidades donde nos xogamos o noso futuro é no fondo estrutural, porque ese é o fondo incondicionado, que é o fondo que nos vai a permitir dentro das universidades facer política de plantilla, facer política de infraestructuras, facer política de axudas ao estudantado, porque ese é realmente o fondo incondicional, o fondo donde as universidades podemos facer política e apoiar as nosas líneas estratéxicas. O fondo de resultados, inda que, bueno, os indicadores son 10, non son 12, inda que introducéramos os fondos de inserción laboral, entramos a porcentaxe respecto ás outras universidades. E pode ser que nós teñamos o 60% de inserción laboral. A Universidade de Santiago ten o 50 e a Universidade de Vigo ten o 45. Sumamos e repartimos e vai a tocar prácticamente a un 30%, 40%, 45% a cada universidade. E a realidade é que a Universidade da Coruña recibe en torno a 16 millóns de euros polo fondo de resultados. Por certo, desde que iniciou o plan hasta ahora pasamos dun 21% de participación a un 25%. Por lo tanto, estamos mellorando os nosos resultados. Pero do fondo estrutural recibimos 78 millóns de euros. Por lo tanto, aí está o magro, o grosso da financiamento. E aí é onde temos que incidir e deixar efectivamente que haxa fondos por resultados, pero de aí non vamos a sacar diñeiro para plantilla, diñeiro para infraestructura, nin diñeiro para gastos xerais. Xa pode intervir, Abella. Sí, efectivamente, conozco las cifras y bueno, y baste decir respecto a los números que acaba de mencionar el rector, que en capítulo 1, en nóminas de personal, están destinándose en la universidad, pues, si no me equivoco, y si no Julio me corregirá con toda seguridad, pues en números redondos unos 95 millones de euros aproximadamente. Redondos o cuadrados, euros. Si tenemos una subvención incondicional, pues de cerca de 75, 78 millones, es evidente que estamos consumiendo una enorme parte de la financiación que nos llega para solo pagar las nóminas. Evidentemente hay que hacer dos cosas. Yo también estoy de acuerdo en que la base estructural es fundamental. Hay que conseguir más estudiantes de algún modo. No nos ayuda la demografía de ningún modo, porque hay una caída que no acaba de verse el final. Y, por tanto, hay que explorar otras posibilidades. Una es, evidentemente, hacer grados atractivos, grados que atraigan a más estudiantes, y la otra es salir a buscar estudiantes. No creo que salir a Europa nos vaya a atraer demasiados estudiantes. Yo sostengo en el programa que creo que hay que prestar una especial atención a Iberoamérica. Hay una unidad de cultura, una unidad idiomática, hay una admiración en muchas ocasiones por las universidades y por el sistema científico español, y hay ganas de venir. Y hay programas en Iberoamérica, en todas las universidades, perdón, en todos los países, para potenciar la venida. Esa labor de captación, de atracción de estudiantes de todos los segmentos, creo que hay que desarrollarla con intensidad, precisamente por muchas razones, pero también para mejorar la entrada de inversión, la entrada de dinero en nuestra universidad. Aparte hay otras cosas, ¿no? Y es conseguir más fondos, porque nuestro presupuesto, que andará por los 125 millones de euros aproximadamente, no se puede nutrir exclusivamente de lo que recibimos de la Xunta. Es evidente que necesitamos más recursos, más fondos que van a provenir esencialmente, en muy gran parte de proyectos de investigación y de contratos de transferencia, artículo 83. Creo también, sinceramente, que en ese capítulo la universidad puede hacer un mayor esfuerzo. Se pueden gestionar mejor los fondos, se pueden destinar a que los elementos productivos, que muchas veces son laboratorios, etcétera, funcionen mejor, tengan programas de mantenimiento, programas de calibración, que estaban anunciados en la campaña electoral anterior y que desafortunadamente no han podido implementarse. Ese esfuerzo hay que hacerlo. En eso la verdad es que tengo bastante experiencia, porque me muevo frecuentemente en un laboratorio, y creo también que es conveniente potenciar la labor del mecenazgo o del micromecenazgo. Tenemos en esta escuela, lo sabéis los estudiantes que sois de aquí, una fundación que ejerce esa labor y está formada por empresas grandes o pequeñas, porque la cuota que pagan es pequeña, pero sirve para desarrollar acciones sobre esta escuela o sobre la universidad en general que ayuden a donde no llegan los presupuestos oficiales. A mí este modelo me gustaría trasladarlo a otros centros de la universidad, porque creo que ha sido un modelo de éxito durante estos años y hay ciertas cuestiones, el proyector, por ejemplo, que estamos viendo y que está iluminando la pantalla, que ha sido dotado por esa fundación. Esa labor se puede hacer en todos los centros y quizá merezca la pena explorarlo. Bueno, polo menos chegamos ao acordo de que é importante para financiamento ter alumnos. É a base. Polo tanto, a partir de aí poderemos incrementar o noso fondo estrutural. Pero a realidade é que a Universidade da Coruña, desde En torno a fai 4 ou 5 anos, cando eu estaba de vicerrector de Títulos Calidad e Novas Tecnoloxías, e cando empecé sendo de rector, das 3.200 plazas que ofertábamos, chegábamos escasamente a cubrir 2.500 plazas das que ofertábamos en primeiro curso de grao. Por certo, os que realmente aportan financiamento, porque están os alumnos aquí 4 anos, como mínimo, e non no caso dos mestrados que están un ano ou como moito 2 anos. Polo tanto, tiñamos unha morea de plazas que ofertábamos pola obligación da Xunta de que todas as titulacións tiñan que ter 50 plazas que quedaban sencillamente vacantes. Por certo, para esas plazas dotábamos de profesorado, de grupos e demais, porque tiñamos que dotalas en función do número de alumnos. Ben, que pensou a Universidade da Coruña? Que era necesario que todas as titulacións permaneceran, que era necesario apoiar a todas as titulacións. Pero esas cerca de 600, 700 plazas que quedaban vacantes, temos que conseguir que estén ocupadas. Como se pode conseguir que estén ocupadas? Non traendo xente de Iberoamérica, porque o problema que ten traer xente de Iberoamérica é como os matriculamos aquí, porque temos todas as titulacións con limitación de plazas. Os traemos a que fagan a selectividade? Sobre todo con un nivel de 14 e non de 10? Os traemos a que fagan a selectividade, entón os incorporamos nas nosas titulacións. Temos un problema gordísimo de captar estudantes non do sistema universitario español ou europeo polas normas de acceso que temos en España. E, polo tanto, eso nos dificulta enormemente a captación de estudantes estranxeiros, porque, por suposto, a Universidade da Coruña fai un esforzo fortísimo por traer estudantes iberoamericanos e de outros países, incluso hasta de Australia, de China e de Vietnam. Pero o problema que temos é que eso non nos sirve para nutrir as nosos centros e as nosas titulacións. Polo tanto, o que fixo a Universidade da Coruña é buscar titulacións que nos permitiran utilizar esas plazas que quedan baleiras, esas plazas que quedan simplemente para fastidiarnos un indicador que é a capacidade de captación de estudantes, que ese indicador sí que salíamos absolutamente perxudicados. Ben, pois eso é o que fixemos, eso é o que pusemos en marcha. Solución este ano, das 3.300 plazas que ofertamos de primeira vez, prácticamente 3.100 foron ocupadas. E eso supón que non este ano, porque o plan de financiamento vai cun ano retrasado, supón que dentro de un ano ou 2 anos teremos mellor financiamento. Ese é o obxectivo, e eso no que temos que traballar. O mecenazgo, claro, por suposto, o mecenazgo real, que supón que o diñeiro que nos aportan ven para que a universidade poda realizar as súas funcións básicas, non con fines finalistas. Porque os proxectos de investigación, as infraestructuras, os artículos 83, están moi ben, hai que ter moitos, temos que ter moitos, pero non nos olvidemos, Un proxecto de investigación, unha infraestructura, un artículo 83, xenera gastos na universidade. Por qué? Porque son finalistas. E a universidade, en un último caso, solo se queda cos custes indirectos. E no caso de infraestructura, como comentei onte, a universidade ten que confinanciarla co 20% do coste de infraestructura. Para que todo o mundo entenda, si me conceden un equipo de 1 millón de euros, me van a dar 800.000 euros e eu como universidade teño que poñer ou buscar a alguén que poña os 200.000 Que es euros. lo que suele ocurrir gracias a la Xunta. Claro, pero o que non sabe o profesor Martínez Abella é que cando a Xunta pon eso, nos pon dentro de un convenio que vén de reparto, que significa que estamos gastando ese diñeiro en esa infraestructura e non en outras cousas. Polo tanto, ao final o pon a universidade. Ou nos poñamos como nos poñamos. E o mecenazgo, claro, por eso, mire, cando eu empecé aquí de rector fai 4 anos, había, creo que, 4 cátedras institucionais. Ahora hai 12. 12 cátedras institucionales. E unha diferencia clara. Cando empecé eu, había que ir a pedir ás empresas que firmaran e asignaran cátedras institucionais ca Universidade da Coruña. Ahora, veñen á Universidade da Coruña a que firmemos cátedras institucionais. Por lo tanto, ese é o mecenazgo que vale. Os micromecenazgos se probaron en moitas universidades, se probou na Complutense, se probou na Autónoma, e ao final, el chocolate del loro, para entendernos claramente. Non producen efecto. A realidade é que hai que buscar relacións estables con empresas a través de cátedras, a través de determinadas institucións que financien a estrutura da universidade. Porque con un artículo 83, Con un proxecto de investigación non se contrata profesorado, se contrata en todo caso investigadores que unha vez que rematan o proxecto non solamente non temos os investigadores, temos un problema, porque a ver como estabilizamos a ese profesor ou a ese investigador, que ademais xa leva 3 anos de formación. Por lo tanto, a clave do financiamento sigo pensando que é loitar por unha financiación estrutural mínima, que sea eficiente e que permita manter a estrutura das universidades. Ben, quedan algo máis de 5 minutos deste bloque. Rogaríalle, por favor, que interveñan sen pedir permiso, tamén que non se olviden do tema de infraestructuras e equipamentos para os estudantes, que é unha parte destinada para os estudantes e para o personal da universidade e para toda aquela xente que desfruta desta universidade. Equipamentos e infraestructuras ao que se dedican parte destes orzamentos que tamén entraban neste bloque. Moitas grazas. Bien, empiezo yo, ¿vale? Julio. Sí, sí. No. Bueno, que es que somos tan educados que da pena. Esto no es Sálvame, ¿eh? No sé, no. Pero polo menos estamos dando un exemplo á sociedade de que se pode debatir tranquilamente. Eso está en mi programa, ¿eh? Con educación e con respeto. Eso debe de estar no ADN de calquer universitario. Por eso as cosas obvias non se deben de poñer en un programa. Conviene a veces. Hay otras cosas obvias que aparecen en otros programas. Bueno, por ejemplo, salía en el anterior algo obvio, elaborar un plan sostible de mantenimiento dos edificios, etcétera, vuelve a aparecer y yo me he visto obligado a incluirlo en el programa. Se ha empezado a hacer eso, sí. Se puede hacer más Entiendo que también. El rector acaba de comentar hace un momento que ese aporte de mecenazgo pequeño y de artículos 83, etcétera, que tienen una repercusión escasa sobre la universidad. Yo creo que no tiene la repercusión que tiene el crédito realmente matriculado, la subvención de la Xunta, es evidente, pero ayuda mucho, ¿eh? Estos días que, como Julio, estamos pateándonos los centros y yo más que él, conociendo una realidad a veces insospechada. Máis que eu pateando ou coñecendo, porque eu patear, pateo, ¿eh? Sí, sí, yo también. Ayer el reloj me decía 22.000 pasos. Vale, vale. Y no te digo las calorías porque me asusté yo. Me fui a una máquina de vending a comprar 100 gramos de colesterol. Sería saludable, ¿no? Porque hay... No, no puedo, no pude. Hay vending saludable. No pude. Busqué un producto vegano y no lo encontré. Nah. Ni proteínico. Pero vegano non... Pero me pudo el hambre. O vegano non é saudable. Verás, ayuda mucho tener artículos 83, mucho. Primero porque nos dan excelencia en el capítulo y en el ámbito investigador. Mucho. Estamos manteniendo los equipos de la universidad muchas veces gracias a esos artículos 63. Muchas veces. Lo sé yo por los fondos de mi grupo, tantas veces destinados a mantener, calibrar y reparar equipos, ¿no? De todos modos, Luis comentaba con razón instalaciones para los estudiantes. Los centros de nuestra universidad deben ser modelos también ante la sociedad. Si tanto hablamos de sostenibilidad, hagamos de nuestros centros modelos de sostenibilidad también. Reconvirtamos las instalaciones, la estructura de los centros, el elemento cobertor, en conseguir que los centros al final acaben teniendo un balance energético cero. Después ya aprovecharemos para enseñar eso, hacerlo y mostrarlo y exhibirlo ante la sociedad que se lo merece, ¿no? Los estudiantes requieren alguna instalación mejor en algunos casos. Parece, me enteraba estos días, pues, que había algún problema con el mantenimiento del aula net. Requieren los estudiantes instalaciones importantes. El aula net es un elemento importante, esencial, aunque solo sea porque el documento electrónico no genera huella de carbono al imprimirse papel, ¿no? Hay que favorecer esa serie de equipos e infraestructuras que están ayudando al estudiante. Y como quedaba poco tiempo, creo que es conveniente que me calle. Queda un minuto e medio para rematar este bloque. Sí, telegráficamente. Eu creín que estábamos falando de financiamento, non de investigación, porque os artículos 83 son básicos, fundamentales, importantísimos para a investigación, pero non para o financiamento da universidade, sino para o financiamento dos grupos de investigación e das actividades de investigación. Respecto, pois, home, claro, pero a principal utilización que ten en este momento as aulas net da nosa universidade é imprimir. Por lo tanto, No siempre, no siempre. Dixen a principal, non a única. Por lo tanto, O que temos que buscar é un sistema que nos permita que a impresión dos traballos dos estudantes sexa fácil, digamos, barata, e se poda facer adecuadamente. Que é a través das aulas NESO ou de outros sistemas? É o que estamos estudiando, porque precisamente o que detectamos é que a maior parte das aulas NEC, porque os estudantes casi todos teñen portátiles, as aulas NEC están conectadas, están utilizando única e exclusivamente en moitos dos casos para imprimir. Polo tanto, temos que ir por outra vía, temos que ir por outro sistema. Creo que se rematamos. Probablemente es la hora ya, si quieres. Quedan 20 segundos. Bueno. Se vos parece ben, remato eu como vogal da delegación. Ben. Falaban de sostibilidade, apuntar que nesta mesa non hai botellas de plástico, xa que apostamos por reducir o consumo de plástico. Tamén dicir un apunte para o candidato que gaña estas eleccións, que na aula net desta escola o sistema para escanear é de moi baixa calidade por eso casi sempre temos que imprimir os documentos e non escanealos, porque en reprografía escanear un documento A4 costa 10 céntimos. Escanear un documento. É unha proposta que poden levar vostedes, cada un, calquera de vos, se gaña as eleccións e mellorar a calidade dos estudantes nesta universidade. Moi ben. É que estou moito tempo calado e xa sabedes como son eu. Podemos Ben. contestar ou non a estas intervencións? 5 segundos. Ah. Se quere contestar, 5 segundos. Pasaron. Eh? No? Eh? Xa pasaron. Pois nada. Ah, Se quere, xa lle dixen 5 segundos. Como comprenderás, a especificidade de algunhas aulas net fan que sea necesario algunha infraestructura, pero temos que saber e coñecela e poder implantala. Por lo tanto, eu cando estaba falando para as 20 e tantas aulas net, non especificamente para aulas net de Camiños. Moitas grazas. Ben, vendo que rematan este bloque, vamos a empezar o último bloque antes de ter o descanso, que tratará sobre o personal da administración e os servizos universitarios. Neste bloque doulle a palabra para que nos mostren as súas ideas ao respecto da situación na que está o persoal da administración e dos servizos da nosa universidade, da oferta de prazas a ocupar, a duración da xornada laboral e outros temas que teñan que ver con este bloque. Empezo eu, non? Sí, neste tema empeza Julio e Ben. Ben, o persoal de administración de servicios, igual que o persoal docente investigador, está levando sobre as súas espaldas en este momento unha carga administrativa burocrática que é superior á que lle corresponde para o desempeño das súas funcións. Básicamente, debido a que, bueno, hai determinadas normativas externas da Universidade da Coruña que, como pode ser a lei de contratos, que cambiou radicalmente o sistema de funcionamento das administracións públicas, como pode ser a sobrecarga administrativa do seguimento da calidade dos títulos e das acreditacións dos títulos, e ademais partimos de unha situación en donde en este momento se están desenvolvendo determinadas ferramentas plataformas para facer esta xestión de esta xestión administrativo-burocrática que hai en tanto en tan grande. E estamos en un momento de transición, estamos en un momento de transición en donde temos que dotar de ferramentas que nos permitan simplificar esos procesos. E ademais, esta nova administración electrónica o que vai a xenerar é que temos que ir a un procedimento que nos cambie os procesos, os fluxos de procesos en cada unha das xestións que se realizan. Eso está por facer na Universidade da Coruña. A Universidade da Coruña está en este momento poñendo en marcha unha cantidad importante de recursos de plataformas informáticas, de recursos que teñen en este momento que ir ensamblándose. Por qué? Porque as normativas son absolutamente cambiantes e, por lo tanto, temos que ser capaces de aproveitar a administración electrónica e temos que ser capaces de aproveitar o papel cero precisamente para que ese ensamblaxe de esas distintas pezas do puzzle que temos enriba da mesa facilite enormemente os procesos E retire parte da carga administrativa que sufrimos tanto o persoal de Administración e Servicios como o PDI da Universidade da Coruña e de todas as universidades, porque quero recordar que outro día o Mundo publicou un artigo que decía: "La burocracia está hundiendo las universidades españolas". Se refería a Complutense e á Universidade Autónoma de Madrid fundamentalmente. Por lo tanto, non é un caso aillado da Universidade da Coruña. Grazas. Estoy de acuerdo. Yo también considero que la burocracia que percibimos todos en general, especialmente el personal de administración y servicios y el profesorado, es excesiva. Es excesiva en dos sentidos, en la gestión de los distintos procesos directamente y luego en lo que todo el mundo suele denominar un exceso de reglamentos. Yo tuve la ocasión hace poco de dar una charla sobre investigación y transferencia y tuve la paciencia de ir haciendo la relación completa de los reglamentos que de una u otra manera podían afectar a la ejecución de ese proyecto de investigación y no cabían en una página, ¿no? Bueno, ese es un problema que yo entiendo que la comunidad percibe como existente. Y luego está efectivamente la labor específica del personal de administración y servicios, PAS, habitualmente así conocido, ¿no? He hablado mucho con el PAS, llevo muchos años hablando con el PAS y creo que tienen alguna reivindicación que, o muchas que son justas, ¿no? Sé que tienen connotaciones y constricciones presupuestarias, pero es un deseo, una voluntad de alcanzar una serie de metas que comparto, ¿no? Una es recuperar esas 35 horas que perdieron con los recortes de los tiempos de años pasados. Y hay otra que probablemente es más importante aún, que es lograr la equiparación salarial con las universidades de Santiago y Vigo. La nuestra está más funcionarizada, alcanza un nivel altísimo, 92 quizá, Julio me corregirá, 92, 94% aproximadamente. Eso é o porcentaxe de estables despois da convocatoria. En este momento debe haber como 30 PAS non funcionarios. O sea, es un porcentaje altísimo, efectivamente. Bien, si comparamos en cualquier caso niveles con competencias o con funciones similares, la reclamación que ellos piden es que se estudie eso para lograr el equilibrio. No, no puede ser inmediato, obviamente, pero sí gradual, y parece razonable así conseguirlo. Otra de las reclamaciones que comparto Cando es queiras, Julio, podes intervir. No, no, no. No, no. Habrá tiempo de seguir hablando, no hay problema. Yo es que me enseñaron así. Estamos loitando por unha administración non ríxida, senón flexible. Aquí estamos con unha rixidez temporal impresionante. É para que isto non se prolongue moito a rixidez dos tempos. Moitas gracias. <laughs> Vamos, somos tres contertulios. <laughs> Ben, vamos a ir. Non, eu son moderador. Vale. <laughs> Vamos a continuar. Efectivamente, na época de recortes se sufriron por parte de toda a plantilla da Universidade da Coruña, de todas, unha cantidad importante de recortes. A nosa universidade fixo un esforzo precisamente para intentar compensar os recortes que se producían no plantel de PAS e de PDI, compensalos con algunhas alternativas que podíamos poñer enriba da mesa. Ahora estamos en un momento que efectivamente se pode revertir determinados recortes. Bueno, pois un deles é a recuperación das 35 horas. Pero ahora temos que facer un estudo de como se poden recuperar esas 35 horas. O obxectivo é o que poñemos nós no noso programa, é iniciar unha negociación cos representantes dos traballadores, coa Xunta de Persoal, para analizar como vamos cara a esas 35 horas, pero temos que ver como eso repercute no prestación de servicios. Temos a experiencia de que este ano o xerente firmou co acordo do equipo de goberno, firmou un acordo de reducción de horarios nos meses de xuño e setembro, e resulta que ese acordo afectou posteriormente en setembro a apertura dos centros, unha vez que o curso iniciaba. no, o día 9 de setembro. Por lo tanto, temos que ir con cuidado. Por eso poñemos, aparte de estudiar e negociar a reversión hasta as 35 horas, tamén ver como se compensa eso, se compensa no, se corresponde eso con un funcionamento efectivo dos servizos. Porque, ao fin e al cabo, estamos reducindo a dedicación do PAS. Eso tamén é reducción de horas de traballo efectivas, pero tamén é reducción de disponibilidade de persoal de administración e servicios para servir determinados servicios. E, polo tanto, temos que ver como eso se intercala. O noso compromiso é: vamos cara ás 35 horas, vamos a ir cara ás 35 horas negociando cos representantes dos traballadores e vendo como o articulamos para que a nosa universidade, para que os nosos servicios funcionen ben. E respecto á reivindicación de igualación salarial, pois mira, é unha reivindicación que chegou á nosa universidade fai un mes. E desde ese mes dixemos, temos que empezar a analizar esta situación, porque, claro, non se poden analizar directamente complementos específicos de cada posto. Por qué? Porque cada posto ten un nivel diferente en cada universidade. Aquí hai, por exemplo, negociados que son nivel 21, en a Universidade de Santiago, por poñer un exemplo, hai negociados nivel 18, nivel 21. Polo tanto, non se poden comparar directamente. E despois, temos que comparar a estrutura de RPT, porque pode ser que haxa un posto de unha determinada categoría e que resulta que na Universidade de Santiago ou na de Vigo hai tres postos en toda a universidade e aquí podemos ter 21. Por exemplo, as administracións de centro. Nós temos unha administradora que ten un nivel 26 en todos os centros e a Universidade de Santiago só ten 3. Polo tanto, eso é un estudo que temos que facer moi riguroso. Pero o noso compromiso, por certo, falado cos representantes dos traballadores, é que iniciaremos un proceso de estudio de si efectivamente existe esa diferencia salarial. E si existe esa diferencia salarial, veremos a cuantía desa diferencia, veremos si económicamente podemos facer frente a esa diferencia e si podemos, se fará, como facemos sempre que hai unha reivindicación do persoal de administración de servicios. Se a Universidade da Coruña pode, é lóxica e razonable, esa reivindicación se ten en conta. Antes de cederte la palabra, Julio, estaba comentando una cuestión que tiene que ver con todo esto que estamos hablando. Es la percepción que existe entre el personal de administración y servicios de que hay servicios que, por distintas circunstancias, se ven con poco personal y otros en los que el propio PAS está comprendiendo que probablemente se podrían destinar ciertos recursos a otros servicios, ¿no? Eso enlaza con la RPT, con la relación de puestos de trabajo. La relación de puestos de trabajo debe ser perfectamente consensuada, debe ser optimizada para extraer el máximo provecho de la distribución que hace, y luego hay que intentar corregir una serie de situaciones que son, entiendo que disfunciones, probablemente no ha habido más remedio que hacer eso, ¿no? Pero tiendo a pensar que hay un cierto abuso del contrato 3+3, un contrato que resuelve puntualmente algún problema, pero que, sin embargo, en la vida diaria a veces trae algún pequeño desengaño, ¿no? Una persona está 3 meses, luego se prorrogan 3 meses más y luego de estar fuera un tiempo hasta volver a poder ser contratado, ¿no? Hay veces que la curva de aprendizaje se completa, pues, a los 3 o 4 meses cuando esa persona está ya muy cerca de tener que abandonar su puesto. Eso unido a la existencia de un número determinado de controladores que en el fondo están quitando o no aportando una plaza para la RPT, pues bueno, son cosas que hay que corregir, cosas que planteo en el programa, además de la promoción horizontal, ¿no? Tanto la Xunta como el Sergas tienen modelos en los que se puede progresar no solo verticalmente, no solo haber promoción vertical, que es la que conocemos habitualmente, sino una promoción, llamémosle horizontal, ¿no? Donde se definen hasta 4 grados que permiten que el salario del cada uno de los trabajadores, bueno, tenga incentivos de mejora, ¿no? Bien. Este apartado, eu creo que hai que ser moi cuidadoso nas propostas que se fan electoralmente. Sobre todo porque todas as propostas, e sobre todo as propostas de subida salarial ou de equiparación de determinadas cuestións, teñen unha repercusión bestial no coste de plantilla de capítulo 1. Como decía antes Fernando, en capítulo 1 estamos en un nivel de 96 millóns de euros. Como empecemos a incrementar e calquer subida salarial vai a supoñer un incremento de millóns de euros no total da nosa universidade, podemos chegar a unha situación donde económicamente a Universidade da Coruña sea inviable nesta situación digamos, de financiamento que temos. Por lo tanto, temos que ser moi cuidadosos e temos que poñer nos programas electorales aquelo que creemos que podemos cumplir unha vez que teñamos digamos, a confianza do noso electorado. Porque eu quero recordar que a unha universidade galega se presentou un rector que gañou, donde prometía recuperación de pagas de extras, levan 2 anos e todavía siguen sin recuperar as pagas extras, porque ahora se topan con que non poden, nin siquera por límite de capítulo 1, nin por outros condicionantes poñer eso enriba da mesa. Por lo tanto, hai que ir con cuidado e con digamos, unha certa precaución en estas cuestións. O tema dos 3+3, claro, eso é consecuencia fundamental da RPT, porque a RPT que nós temos é unha RPT de 2015, e agora a RPT xa non é a RPT, digamos, a estrutura da nosa universidade de funcionamento xa non é esa. Efectivamente, hai unidades que teñen en este momento, digamos que membros de máis, e outras unidades que están sobrecargadas de traballo. O comentei antes, é dicir, a realidade do cambio de xestión económica que temos na nosa universidade fai que a sobrecarga económica dos negociados de asuntos económicos, que é grande como consecuencia do cambio da lei de contrato, pero é enormemente superior nos servicios centrales de xestión financiera e de patrimonio, porque ahora todo pasa por aí. Todas as contrataciones, todos os contratos menores pasan ahora por xestión financiera, por patrimonio e por xerencia, que non ten en este momento servicio. Pero a RPT que temos na nosa universidade é ríxida. Eu non podo, o xerente, que é o que xestiona o persoal, non pode cambiar un traballador de un servicio a outro, de unha unidade administrativa. Pero, si me permite, no hai obligación de gestionar a RPT ou de modificarla No. cada 2 años? Ah, claro, es, ahora, vale, te me adelantastes. Polo tanto, o que temos que facer é negociar unha nova RPT. Pero antes de negociar unha nova RPT, que efectivamente por estatutos é cada 2 anos, 2 anos. Pero sempre hai condicionantes desde o punto de vista de negociación cos representantes dos traballadores, de procesos selectivos, de procesos de promoción que se iniciaron en esta universidade a través dun acordo que se firmou no 2015, e levamos hasta este momento xestionando ese acordo do 2015. Despois aparecen procesos electorais dentro da Xunta de Persoal, como foi en maio do ano pasado, que fai que se retrasen as negociacións. A Universidade da Coruña, a través do seu xerente, chamou a iniciar os procesos de cambio de RPT ao principio do ano 18. En aquel momento, os representantes dos traballadores dixeron: vamos a esperar. Por qué? Porque isto é un documento consensuado e acordado cos representantes dos traballadores. Por eso hai dinámicas complicadas. O noso compromiso é intentar negociar esa RPT, esa nova RPT, no ano 2020. E para iso temos que traballar cos representantes dos traballadores, por suposto, non é unha responsabilidade única do equipo de goberno, porque é compartida, porque os representantes dos traballadores tamén teñen que traballar. Pero se queremos facer unha RPT boa, unha RPT que valga para a universidade, temos que ter previamente 3 documentos básicos para facer esa RPT. Un catálogo de competencias. Temos que saber que é o que fai cada unidade administrativa. 2, temos que ter un mapa de procesos. Saber exactamente como se vai a realizar cada un dos procesos. Ese mapa de procesos é dinámico. Ten que estar cambiando continuamente porque os procesos administrativos internos e externos van cambiando continuamente. E 3, temos que ter un plan de formación, porque temos que ter a capacidade de formar os nosos traballadores e tamén darlle a capacidade a esos traballadores de formarse en outras especialidades distintas de onde está traballando. Por exemplo, se unha persoa está traballando en asuntos académicos, pois pode interesarlle formarse en asuntos económicos. Bueno, temos que darlle esa libertad. No momento que teñamos esas tres cousas é cando podemos empezar a ver como queremos facer o plano, como queremos a facer a distribución dos nosos efectivos, porque non é o mesmo. En función de como defina eu o proceso e como defina eu digamos, o fluxo de un proceso administrativo, donde teño que poñer o peso? E teré que decidir si quero ir a unidades pequenas ou a unidades máis grandes, porque o problema dos 3+3 é que en moitas ocasións temos unidades uni ou de dúas persoas. E, por suposto, cando falta unha en unha unidade de dúas, non hai posibilidade de cubrila. E, por lo tanto, hai que reforzar esas cuestións. A nós tampouco nos gusta o 3+3, por dúas razóns. Unha, que cando aprenden, se foron. Dous, que a mitad do contrato prácticamente o pasan aprendendo o seu posto de traballo. Por lo tanto, é ineficiente. Pero a realidade é que cando en unha unidade administrativa, sobre todo a que están vinculadas a asuntos económicos, hai un plazo, hai que poñer persoal para que traballe. E como non hai outra posibilidade, non se pode desplazar de unha unidade a outra, hai que recurrir ao 3+3, porque o traballo hai que sacarlo adiante. Pero temos un problema, efectivamente, o temos diagnosticado e teremos que aplicar solucións, pero a principal delas é unha nova RPT que realmente se cubra. E o noso compromiso é que o ano 20 haxa esa nova RPT. Queda algo máis dun minuto e medio. Bien, yo creo que he expuesto las medidas principales. En muchos casos ha habido coincidencia, me parece normal. En cualquier caso, bueno, algunas de las propuestas que ha esgrimido Julio estaban ya contempladas en programas anteriores. Yo creo que pueden reivindicarse el que se lleven adelante. Y hay una cuestión más que sí que me gustaría comentar. Entiendo que la selección del gerente de la universidad debe realizarse con preferencia seleccionando de entre miembros del PAS a ese gerente. No con exclusividad, obviamente, hay que marcar una serie de condiciones, etcétera, pero yo apuesto porque se produzca así la selección del gerente. Hemos tenido gerentes que han pertenecido al PAS en esta universidad y lo han hecho muy bien. Pero tamén tuvemos xerentes que non pertenecían ao PAS desta universidade e tamén o fixeron moi ben. Por lo tanto, o modelo é absolutamente aberto. A única condición é que si nós contratamos un xerente que non é da universidade, ese xerente seguirá non sendo da universidade no momento que remate o contrato de xerente. Esa é a condición, ese é o noso acordo. Por lo tanto, temos que seleccionar os mellores para desempeñar a función de xerente, que é unha función fundamental. E, por lo tanto, vital. Teremos que buscar os mellores, sean de dentro ou de fora. O que importa é que unha vez que remate o seu contrato, volva á súa situación anterior. Si era dentro da universidade, dentro da universidade. Por certo, cando unha persoa da Universidade da Coruña, dentro da Universidade da Coruña, pasa a ocupar unha xerencia ou unha vicexerencia, perde o posto anterior. Por eso fai que en moitas ocasións ningunha persoa da Universidade da Coruña quera ocupar ningunha xerencia, ningunha vicexerencia. Ben, creo que podemos dar por rematado este bloque. Comezamos agora un descanso de 10 minutos e a seguir virán outros dous bloques, un para rematar estes dous temas que nos quedan e a continuación unha quenda aberta de palabra para vostedes e así poder preguntarlle calquera cousa aos candidatos. Moitas grazas. Neste apartado, os candidatos poderán falar de temas relativos ao profesorado desta universidade, os que son titulares e tamén os asociados, da investigación da nosa universidade, como mellorar a docencia se os candidatos consideran que hai algún punto frouxo. Ten a palabra o candidato Fernando Martínez Abella e continuará con outros 2 minutos o candidato Julio Abalde Alonso. Bien, pues seguimos entonces. Este bloque, una vez más, es un bloque amplio. Voy a intentar hacer esta introducción que me pide el moderador. Respecto a calidad docente, y eso es algo que tiene mucho que ver con los estudiantes, creo que hay que hacer un esfuerzo por conseguir que el proceso de evaluación de los estudiantes, tanto de profesores como de materias, mejore. Hoy estamos viendo claramente que no están resultando fructíferas las encuestas. Hay muchos centros en los que las encuestas están completadas por muy pocos estudiantes. Yo me he encontrado encuestas de alguna asignatura que he impartido con la respuesta de 2 estudiantes. Ese proceso de evaluación interna que estamos haciendo a través de las encuestas creo que debe modificarse. Respecto a profesorado, ahí sostengo una vez más que sería bueno, sería interesante estudiar la recuperación de las 240 horas de dedicación docente. Sé que tiene implicaciones económicas, igual que la tenía las 35 horas del PAS, pero creo que hay que hacer un esfuerzo en ese sentido, sobre todo para evitar estas cargas docentes altas que tenemos en algunos profesores y además que se encuentran en una situación de inestabilidad evidente, ¿no?, que son los profesores interinos de sustitución. Y por último, en investigación, como primera así pincelada, creo que hay que aumentar la actividad de investigación y de transferencia, y yo propongo que la divulgación constituya la quinta pata de la evaluación de la producción científica de cada profesor. Moitas grazas, Julio. Ben, a calidad docente e a investigación ten que ver co núcleo central de unha universidade. Unha universidade de calidade non se entende se non é capaz de facer unha formación de calidade, se non é capaz de sacar os mellores titulados coa formación máis adecuada para que se podan incorporar ao mercado laboral e para que se podan incorporar e ser útiles para a sociedade, ben sexa traballando en un laboratorio, investigando, facendo unha tesis doctoral ou tamén desenvolvendo a súa actividade profesional en empresas ou institucións. Pero tamén a investigación é importante dentro da universidade. É importante que cada vez as universidades, porque o modelo de universidades que temos en España son uns modelos de universidades docentes e investigadoras. Non é o modelo anglosaxón donde existen diferentes tipos de universidades. Aquí somos todos universidades docentes e investigadoras. E o núcleo fundamental e central de todas esas dúas actividades é o PDI, o persoal docente investigador. E para eso é necesario que teñamos un persoal docente investigador que esté ben considerado, un profesor, un PDI que esté ben promocionado, que teña contratos que sexan contratos non precarios, que sexan contratos estables de maior forma posible e, sobre todo, que teñan posibilidades de promoción, primeiro de estabilización e posteriormente de promoción, e que esa promoción dependa única e exclusivamente dos seus méritos, de ir acadando continuamente as acreditaciones necesarias para ir incrementándose na súa carreira investigadora. Pero o binomio calidad docencia e investigación debe de estar en cada un dos nosos PDIs. Eu non entendo que un profesor universitario poda dedicarse únicamente á docencia, nin que se dedique únicamente á investigación. Eu creo que un bo profesor universitario debe dedicarse á docencia e investigación e debe de ter formación tanto desde o punto de vista docente como tamén ten que ter unha actividade importante desde o punto de vista de investigación. Ben, moitas grazas. Rogaría, a partir do descanso, xa que estamos un pouquiño máis liberados, que sexa un debate máis partido de tenis, non intervencións de un único candidato, senón intervencións cortas que nos poidan transmitir mellor as ideas. Moitas grazas. Bueno, de pádel valdrá también, ¿no? Gracias. Bien, es cierto lo que ha comentado Julio. Creo además que es positivo y a mí me alegra especialmente destacar que en la política de promoción del profesorado la universidad ha actuado bien, ya se hizo en tiempos del rector anterior y se ha hecho en este caso, y esa política, esa buena acción hay que potenciarla y seguir desarrollándola. Pero, sin embargo, seguimos teniendo profesores que se encuentran en situación de inestabilidad, ¿no? Los que comentaba antes, los interinos de sustitución y también los profesores asociados a tiempo parcial. Un profesorado que, especialmente para las carreras técnicas, resulta especialmente relevante y que en ocasiones se convierten en el fusible de las bajadas de horarios o de reparto de horas del PDA. Lo hemos vivido, como recordaréis, en esta escuela hace muy poco, en la que 3 o 4, no recuerdo bien, profesores no vieron renovado su contrato. Creo que hay formas de conseguir que eso no vuelva a ocurrir. ¿Por qué? Porque lo que se ha invertido en cada profesor antes de, en cada momento, en cada instante de su tiempo, lo que la Universidad de La Coruña ha invertido en mí o en cualquier profesor de esta universidad es mucho dinero. También en interinos de sustitución y también en profesores asociados. Se han desarrollado programas, se han formado, han recibido cursos. No podemos prescindir de ese capital humano de ninguna manera. Considero también que desde el punto de vista de investigación y para promocionar el desarrollo de investigador de los profesores, el rectorado podría ejercer una labor de coordinación interesante que además tiene que ver con la financiación que hemos hablado antes. Creo que no pedimos suficientes proyectos de investigación ni de infraestructura, creo que se pueden pedir más. Me da la sensación de que hay veces en que un grupo, por no alcanzar la masa crítica suficiente y necesaria para pedir, solicitar un proyecto de investigación, se queda sin pedir. El rectorado conoce las cifras, conoce qué investigadores, qué PDI está involucrado con la petición de cada proyecto y se podría favorecer el intercambio de grupos para que pidiéramos mucho. Solo pidiendo mucho podemos recibir mucho y eso es bueno para todos. Vamos a ver. Un asociado, que non hai asociado a tempo completo, por lo tanto, un asociado é un profesional de recoñecido prestixio que vén a transmitir os coñecementos que ten na empresa á universidade. Non os temos que formar, teñen que vir formados. Por qué? Porque veñen precisamente a transmitir á universidade a súa experiencia profesional. Eso é o asociado. Outra cousa é que a figura de asociado se utilice de forma perversa, que se utilizou no momento de crisis no máximo efecto da taxa de reposición por determinadas universidades pa suplir a imposibilidade de contratar profesorado en outras figuras. Pero se hai outras figuras, o asociado debe de quedar para o que debe de quedar, que son profesionais de reconocido prestixio que veñen á universidade a aportar a súa experiencia profesional e para enriquecer a formación dos estudantes desde o punto de vista da súa experiencia profesional. Por lo tanto, esa figura debe de quedar en eso. O CIS, claro, efectivamente, porque o CIS é a figura que tuvemos que crear precisamente para non utilizar os asociados, que teñen que ser necesariamente a tempo parcial, non hai asociados, e os que poda haber son restos que quedan de antes da entrada en vigor da última lei de universidades, e os CIS, a ventaxa que teñen es que nos permiten facer contratacións a tempo completo. E, polo tanto, contratacións dignas, con un salario digno, non como un salario de profesorado a tempo parcial. E iso que utilizamos na Universidade da Coruña e desde fai 2, 3 anos é a figura prioritaria cando hai que crear novas plazas docentes. Pero quero recordar que as plazas docentes na Universidade da Coruña, en casi todas as universidades, se crean por carga docente. Por carga docente. Si non hai carga docente que xustifiquen a creación dunha plaza de profesorado, non se pode crear esa plaza de profesorado. E, por tanto, ese é o gran problema, que temos que ter carga docente para esa situación. E, loxicamente, nós, como universidade, temos que xestionar dunha forma adecuada os nosos recursos. Esa é a realidade. Eu non quería entrar no caso dos asociados deste centro, porque creo que esa é unha cuestión de unha situación persoal e non quixera entrar en un debate, pero si quere, entro a valorar esa cuestión. Pero que efectivamente claro que temos que ter masa crítica. Por eso, entre outras cousas, desde a Universidade da Coruña potenciamos a creación das agrupacións estratéxicas. O CITEC é un magnífico caso, que a agrupación estratéxica que foi promovida, axudada e potenciada polo vicerrector de investigación traballando en torno aos campus de excelencia, é un bo exemplo de eso, porque o que se trata é de agrupar para xerar masa crítica e conseguir financiamento. E con ese financiamento poder ir a búsqueda de novos proxectos. Pero aparte tamén temos que realizar, e ese é o outro dos obxectivos, temos que ser capaces de que os grupos de investigación da Universidade da Coruña se coñezan. Haxa espacios de colaboración, haxa espacios comúns de traballo, para que cada un sepa o que pode interactuar e, polo tanto, ir a proxectos con unha masa crítica maior. Claro que sí, claro que temos que facelo, claro que o estamos facendo, claro que estamos conseguindo uns resultados magníficos desde o punto de vista de financiamento que estamos obtendo últimamente, tanto en proxectos nacionales como europeos, donde os solicitantes dos proxectos europeos está sendo acompañado, axudado e apoiado pola OTRI e por outras institucións da nosa universidade. Pero temos que conseguir máis, por suposto que temos que conseguir máis, pero para eso temos que ser capaces de agruparnos, temos que ser capaces de traballar conxuntamente e non quedar cada un de nós dentro do seu grupo de investigación, dentro do seu laboratorio. Permítanme facer un apuntamento. Non nos olvidemos que un dos problemas desta universidade na investigación é como divulgamos esa investigación cara ao exterior, como potenciamos que esa investigación que que facemos aquí, esa investigación que todos os grupos fan, se coñeza tanto na entorna da Coruña como en todo Galicia, como en todo España. Como é posible que unha persoa que remata un grau aquí na Universidade da Coruña non coñeza o que se está investigando na universidade, para que cando este nunha empresa lle poida decir a quen este alí: ah, pois mira, na miña universidade fan isto e vostede, se ten un problema, pode contar coa universidade na que estudei. Vayan tamén por este lado, pois, díganos como van mellorar esa potenciación de cara ao exterior da investigación da UDC. Yo recojo ese testigo porque efectivamente creo que la divulgación es absolutamente esencial. Bueno, un apunte previo. Comentabas, Julio, hace un momento que el profesor asociado, y si he dicho a tiempo completo, como ayer me he vuelto a equivocar, me refería al profesor asociado a tiempo parcial. El profesor asociado a tiempo parcial viene formado en sus conocimientos, obviamente, pero poner en marcha una asignatura e impartirla exige un trabajo, un esfuerzo y una dedicación que de perder su contrato se diluye y se pierde. Eso es así. Pero que o profesor asociado pode encargarse unha asignatura ou complementar unha asignatura, porque esa figura, é dicir, que un profesor asociado a tempo parcial sea o responsable de unha asignatura é o que habrá que ver si eso é así ou non é así o que se debe facer, porque eu creo que o responsable de unha asignatura, igual que un axudante, non pode ser responsable de unha asignatura. No, y solo puede dar prácticas. Un asociado a tempo parcial non debería de ser responsable de unha asignatura, porque precisamente a figura, porque entre outras cousas non ten permanencia, ten menos horas de tutorías, ten menos horas de apoio ao estudante, e polo tanto, porque ten que estar dedicado á actividade profesional, porque a docencia na universidade para un asociado debe de ser a segunda actividade, non a primeira, a segunda. Está claro. Estamos de acuerdo, pero yo lo que digo es que se pierde un patrimonio. No es una figura de quita y pon. Si cogemos dos personas profesionales y cambiamos uno por otro al cabo de un año o de dos o de tres o peor de cuatro, hemos perdido un patrimonio que es toda la capacidad docente que ha adquirido, que hay veces que es un elemento que no viene puesto en esa persona y que lo desarrolla conforme pasan los años. Quero recordar que os contratos de axudados, de asociados se renovan anualmente, por lei. Por lo tanto, non hai que ver a recomendación desde o punto de vista de función é que os axudantes non estén máis, perdón, os asociados non estén máis de 2, 3 anos realizando esa actividade. Por qué? Porque precisamente o que temos é que manter profesionales que estén activos e que estén traballando. Por lo tanto, eu creo que no fondo o que estamos facendo é utilizando dunha forma diferente ao que a lei establece esa figura de asociado, que a mí me parece importantísima. Me parece importantísima. E me parece importantísima que en unha facultade, perdón, en unha escola de enxeñeros de camiños como esta, haxa a posibilidade de que enxeñeiros que están traballando en grandes constructoras, que están traballando na nosa contorna, tamén veñan aquí a dar docencia. Pero non poden ser encargados dunha materia, teñen que ser colaborar con outro profesor, encargarse de outra docencia. Eso creo que é o interesante da figura de asociado. Creo que mayoritariamente es lo que están haciendo. Pero en cualquier caso, ha hablado Luis de la divulgación. Yo planteo, ya lo he comentado hace un momento en la introducción, que la divulgación debe ser uno de los ejes, una de las patas claras de la actividad del profesorado. Algunos estudiantes aquí han tenido ocasión de verlo, soy un poco actor yo. Yo he conseguido, creo, y vamos, lo tengo claro, he conseguido más contratos, artículo 83, con empresas interesadas a través de la divulgación que a través de un paper JCR, que es muy importante y por eso nos miden además, y además sirve para mi progresión académica. Yo ya sabéis, muchos de vosotros, que trabajo con el hormigón, algún pecado hay que tener, y en la parte del hormigón, cuando está líquido, cuando está fresco, el estudio que regula su funcionamiento se denomina reología del hormigón. Di una charla divulgativa en la que, para comparar el funcionamiento de ese material fresco con algún fluido conocido, el hormigón es como el ketchup. Es así. Y en la charla pues traje mayonesa y ketchup, etcétera. Después de esa charla surgieron dos convenios de decenas de miles de euros. Es decir, la divulgación no solo sirve, digamos, no es una obligación y acerca a la universidad a la sociedad, sino que es una vía de captación también de recursos y además sirve para captar alumnado. Yo propongo que en la producción científica, que hoy por hoy, digamos, se contempla una serie de parámetros, la divulgación entre con fuerza. El sexenio de transferencia que aprobó recientemente el Ministerio y que todavía no ha sido resuelto porque hubo 17.000 peticiones, una explosión de solicitudes, el sexenio de transferencia nos da la pista de por dónde van las cosas. Y yo creo que debe integrarse también en la producción científica de la Universidad de La Coruña. A última sectorial de CRUE de I+D xa pediu oficialmente que se incluya a divulgación en ese apartado e o vicerrector de investigación desta universidade xa está traballando para que precisamente no currículum dos profesores da Universidade da Coruña se teña en conta a divulgación. Pero bueno, eu, como se pudo observar aquí, é un magnífico divulgador, polo tanto, nos explicou rapidamente como se construye o formigón. Eu non son tan bo, aparte as microalgas é unha cousa moi tediosa para falar pues sobre están elas. moi buenas. Depende. Pero entonces sería un proceso. Non sei si tomaches microalgas ou outras cousas. No, porque tomé nori, que son de color negro. Ves pero como non tomaches no es microalga, ¿verdad? Ves como non tomaches Ya sabía microalgas? yo que iba a patinar. Ves, porque teño que facer máis esforzos en divulgación para Vale. diferenciar entre as microalgas e o nori. Pero a universidade creo que está facendo esforzos en divulgación, porque creo que a divulgación é un mecanismo que nos permite abrirnos á sociedade, explicarlle á sociedade que a cantidad de diñeiro que se emplea na universidade ten función. Por exemplo, en este momento a Universidade da Coruña está facendo unhas xornadas, por certo, na que participou un membro do seu grupo de investigación, que se chama Conversas coa UDC, que son unhas xornadas que se desenvolven en colaboración coa cadena SER, que, por certo, si vedes a emisora da cadena SER, seguide para baixo, veréis un cartel enorme que pone Universidade da Coruña e os postcat desas actuacións. Precisamente onde estamos tratando de divulgar o que facemos nas aulas, para que a xente entenda en que é un proxecto de investigación, como se fai e como son os resultados que poden afectar. Porque eso nos vai a permitir, entre outras cousas, que os políticos entendan que é necesario, que é importante, que é bo, porque a sociedade o pide, que financien unha universidade e financien os proxectos. Pero tamén hai outra parte de divulgación que se nota moito menos e que é importante, que ten que ver un pouco para o que comentaba antes, que é establecer canales de comunicación constante, estables, co sector productivo da nosa contorna. Crear zonas donde se reúnen universitarios, grupos de investigación, con empresas do sector ou de distintos sectores. E eso estamos facendo, tanto no CITIC, no CITEC, nos campus de especialización, tanto Innova como no campus de sustentabilidade, como o campus de Ferrol. O que estamos facendo son xornadas en donde os investigadores da Universidade da Coruña expoñen as súas investigacións, expoñen os seus resultados diante de empresas do sector. E aí é onde se establece esas relacións que poden xenerar despois proxectos de investigación, colaboracións moito máis estables. Yo sé que se hace, rector, pero de mi experiencia personal creo que la divulgación la estamos moviendo más los profesores que las estructuras o los programas que esté desarrollando el equipo rectoral o la universidad o el rectorado, llamémoslo como queramos, ¿no? Yo creo que eso hay que corregirlo, hay que potenciarlo y no diré con eso que no se hayan hecho cosas que por supuesto se hacen. Y además, empujo detrás como el primero, como bien sabe el rector. Como sabe o profesor Martínez Abella, ningún esforzo é suficiente. Sempre benvido. Pero nós temos unha unidade de divulgación e temos ademais que os campus de especialización, os tres que acabo de decir, fan continuamente actividades en torno a ese tipo de cuestións. Continuamente. Cando fan os campus de especialización, cando fai a unidade de investigación, de divulgación, o está facendo a universidade como institución, coa colaboración de distintos profesores, por suposto, e despois hai iniciativas particulares de cada profesor, benvida sea, pero nós institucionalmente o que temos que facer é impulsar esas axudas desde a institución. E o que temos que facer, como decía o profesor Martínez Abella, seguindo as recomendacións de CRUE e da sectorial de I+D, incorporar os méritos de divulgación no currículum e na produción científica da Universidade da Coruña, e que o faremos, se a universidade nos dá a súa confianza, a partir do próximo curso. Moitas grazas. Perdón, a partir do próximo ano este curso. Ben, moitas grazas. Vamos a comezar o último bloque o último dos temas deste bloque, que versa sobre os campus periféricos e estratéxicos da nosa universidade. A Universidade da Coruña conta con moitas escolas e facultades repartidas por toda a xeografía deste anaco de provincia da Coruña. Como mellorarían vostedes a comunicación en todos os sentidos entre estes campus? Tamén podemos tocar aquí o futuro da mobilidade dentro dos campus, que xa se tocou algo antes, e tamén que non nos olvidemos de cal vai ser o futuro de eses campus Innova, da sustentabilidade, que están aí comezando a súa vida. Moitas grazas. Comeza Julio Abalde con 2 minutos e seguido de Fernando Martínez Abella. Eu, en primeiro lugar, quero rexeitar o nome. En a Universidade da Coruña non existen campus periféricos. Na Universidade da Coruña existen campus que están situados en distintas localidades, pero non existen campus periféricos. Non sei se se referían con esta denominación a Coruña Ferrol ou ás distintas ubicacións da cidade da Coruña ou de Ferrol donde existen instalacións universitarias. Pero bueno, me vou a referir a todos. Ben, a comunicación entre campus. Eu creo que aquí temos digamos, un campus que está relativamente ben comunicado, que é o campus de Elviña Zapateira, que efectivamente ten un servicio de autobuses con unha bolsas importantes de eses para cerca de 2.500 estudantes que reciben ese bono bus cada ano. Temos tamén acordos digamos, de intercambio entre o campus de Ferrol e o campus da Coruña. Ahora, cando viña para aquí, veía salir un autobús que decía Universidade, que se iba desde aquí, desde o campus, para levar alumnos ao campus de Ferrol. Pero temos claramente problemas de mobilidade desde o punto de vista da utilización do servicio público entre campus como pode ser Bastiagueiro, como pode ser Oza, que está ben comunicado coa cidade, pero está moi mal comunicado con Elviña. Temos un problema aí de buscar a forma de comunicar Elviña con Oza, e temos un problema de comunicación e de transporte co campus de Serantes en Ferrol, coa instalación de la escola universitaria. Estamos traballando, de feito, no caso do campus de Serantes, conseguimos un convenio coa empresa que leva o transporte para determinados horarios establecer, pero era condicionada a utilización e o uso de ese servizo. Lamentablemente, o uso foi moi baixo e ese servicio, polo menos de regreso, deixou de utilizarse. O cal é a pescadilla que se morde a cola, porque si se deixa de poñer o servicio, cada vez hai menos usuarios, e hai menos usuarios e menos rentable o servizo. Moitas grazas. Fernando, Bien, por sí, favor. Gracias. Ben, yo creo que el rector ya ha comentado esos problemas de comunicación, los intentos de solución. Evidentemente hay que seguir potenciando esa transferencia de estudiantes para hacer una vida de campus mayor, también intercampus. Creo, de todos modos, que este apartado también puede orientarse, o debería orientarse, aunque no haya sido comentado por el moderador, hacia los campus estratégicos, campus sustentable, campus innova. ¿Me estoy equivocando, Luis? No. Y, por supuesto, a Cidade das TIC, que es uno de los programas estrellas de la candidatura del rector Julio Abalde, ¿no? A mí me parecen buenas ideas en los tres casos, campus sustentable e innova. Están empezando a servir para justificar algunas acciones de la Universidad de Da Coruña y precisamente por eso y por la importancia que se le está dando incluso visual en la página web, etcétera, creo que es necesaria y urgente su regulación. Saber en qué condiciones funcionan, qué cosas se apoyan, qué cosas no, cómo es su gestión. Creo que es necesario hacerlo porque son ideas y proyectos que pueden resultar de indudable interés para nuestra universidad. Respecto a la ciudad de Das TIC, otro gran proyecto, sin lugar a dudas, un proyecto en el que necesariamente ha de estar involucrada la universidad, como en todos los grandes proyectos que afronta una ciudad o se plantea como reto. De momento, Pero, de momento, y lamentablemente, aún no se ha sustanciado en nada concreto. El otro día, creo que estaba por aquí Carlos, le pedí el convenio porque entendía que esto iba a ser un tema de debate muy interesante durante estos días y, bueno, pues me comentó que no existía, que todavía andaba yendo de un agente a otro, ¿no? Y, por tanto, bien, es un proyecto, pero aún ha de sustanciarse de algún modo, ¿no? Xa. Ben, a mí me parece, non vou a poñer calificativos, pero me temía en parte, tendo en conta o nome, estas consecuencias. A Universidade da Coruña non ten dous campus de especialización, ten tres, que Campus Innova, Campus Sustentabilidade e o Campus Industrial de Ferrol. E non ten un proxecto estratéxico que se chama Cidade das TIC, sino ten dous, que é o proxecto estratéxico Cidade das TIC e a creación de un centro de investigación en industria intelixente no campus de Ferrol. Por lo tanto, vou a falar porque creo que son dous cousas distintas o que son os campus de especialización ou o que son os proxectos de Cidade das TIC e o centro de investigacións de empresa de industria intelixente. Ben, os campus de especialización non son máis que buscar dentro da Universidade da Coruña aquelas áreas donde a Universidade da Coruña tiña fortalezas suficientes para poder presentarse ante a sociedade como unha marca de universidade. E ao mesmo tempo participaba dentro de un plan de financiamento que tiña a Xunta de Galicia basada fundamentalmente na especialización dos seus campus. Eses campus de especialización, que o primeiro que se creou foi o Campus Industrial de Ferrol, que empezou no ano 2016, estuvo traballando, estuvo facendo determinadas cuestións, estuvo modificando claramente o funcionamento e o financiamento do campus de Ferrol. En este momento xa está en fase de poder ser certificado. A certificación de acreditado, creo que se chama o proceso. O proceso de acreditación pode supoñer un financiamento moi interesante específico para o campus de Ferrol. E respecto ao campus Innova e ao campus Sustentabilidade, hombre, a mí me extraña que o profesor Martínez Abella diga que non sabe nada dese campus, porque estos son os planos estratéxicos de cada un deses campus en donde o profesor Martínez Abella participou na elaboración nas comisións destos planos estratéxicos. Por lo tanto, estos planos estratégicos están a disposición. Parezco Rivera, pero bueno. Estos planos Yo tengo la probeta debajo de la mesa, ¿eh? Ya, pero como non estamos falando de formigón, sino de proxectos políticos, pois vamos. Entón, estos planos estratéxicos están a disposición de quen queras coñecelos. E a seguinte fase que vamos a ir, que no que estamos traballando xa no campus de Ferrol, cara a esa acreditación, é crear, porque isto, ao fin e al cabo, era un proxecto estratéxico, era poñer en marcha simplemente ese proxecto estratéxico, era crear esos órganos de decisión e de coordinación e de goberno desos campus, que serán presentados en breve, no caso do campus de Ferrol, e, si continuamos sendo equipo de goberno, serán presentadas próximamente nos consellos de goberno, para que aí se decida cal é esa estrutura e se decida aos membros. E, por suposto, absolutamente todos os grupos de investigación, todos os centros que estén implicados en calquera destos dous campus va a ter participación e actividade. Por certo, un dos puntos fortes da agrupación estratéxica CITEC foi pertenecer ao campus de especialización de sustentabilidade e, polo tanto, estar vinculada directamente ás líneas estratéxicas dun campus. Polo tanto, xa temos aí, enriba da mesa, inda que está desenvolvéndose o seu plan estratéxico, unha das primeiras beneficios para a propia universidade. Por lo tanto, nós estamos moi contentos e o que temos que empezar é a traballar a que se creen esos grupos, digamos, de coordinación, que vai haber grupos de coordinación vinculados á investigación, á docencia, á transferencia, donde van a participar todos e que ese sea un proceso participativo. E de aí non van a salir máis que cousas boas para a universidade, porque isto nos visibiliza, isto que comentábamos antes da divulgación, isto é un elemento fundamental de visibilización, porque, entre outras cousas, crea marca UDC, a través destes campus, porque, entre outras cousas, ahora, cando o Concello da Coruña quere facer algo en sustentabilidade, ven a falar con nós e nos dice, dentro do campus de sustentabilidade, que persoa dentro da universidade temos que poder traballar. E a Diputación tamén fai o mesmo. Polo tanto, isto vai a ser unha ventaxa directa para os grupos de investigación e, por suposto, para o centro que temos aquí. Claro, rector, sí estoy de acuerdo. Yo también cuando hago actividades pongo la marca del campus correspondiente según cada actividad. Si no, no he puesto en duda que la idea es feliz y compartida por mí. Yo lo único que he dicho y quiero resaltar es que los campus sustentabilidade Innova, y no me he referido al de Ferrol porque sabía que estaba más desarrollado y entiendo que ese proceso está más asentado, estos dos campus que se han empleado como marca en tareas de gestión de gobierno para justificar implantación de grados vinculados al campus de sustentabilidade, esto se ha mencionado varias veces. Se equivoca. Bueno, se nos dijo precisamente que el grado en nanociencia o nanotecnología que estaba claramente vinculado a estos campus, al campus Precisamente, Innova. Igual que a agrupación estratéxica CITEC se vincula para darlle máis peso e máis potencia, e precisamente para que estratexicamente tuvera máis posibilidades de ser conseguido nas negociaciones na Xunta de Galicia. Perfecto, pero yo lo que digo es que las cuestiones... Non emana, perdón, sí, si me permite, non emana de traballos de aí. Emana do traballo entre o equipo de goberno e os centros. E unha vez que se está emanando que se forma ese título, o que se dice é que ese título se vincula para darlle máis apoio. Pero o título de nanotecnoloxía, nanociencia, nace non dos traballos do campus, nace dos traballos do equipo de goberno conxuntamente coa Facultade de Ciencias da Universidade da Coruña. E a partir de aí se elabora. E o campus non ten ningunha responsabilidade aí. Outra cousa é que o campus en algunhas ocasións poda actuar como coordinador cando son títulos de múltiples centros, donde non hai unha coordinación clara e directa. Pero eso es una tarea universitaria y académica importante, la coordinación, sí. Pues es lo que yo digo, es decir, estamos con departamentos que tienen órganos colegiados de gobierno, centros, etcétera. Creo que los campus de especialización que tiene la universidad, que me parecen buenas ideas, solo creo y considero que deben estar regulados, han de tener órganos colegiados de gobierno y me parece que no, vamos, es absolutamente necesario. Concordo. En eso estamos, en eso iremos en camiño de esos órganos de goberno participativos e abertos, donde todo o mundo que queira poda participar e sepa exactamente a quen ten que dirixirse. En este momento solamente teñen unhas direccións e a partir de aí traballaremos para crear esas estructuras de goberno do campus, e claramente con as súas funcións que están marcadas aquí, que son funcións fundamentalmente facilitadoras para as actividades docentes, investigadores e transferencia da universidade e dos seus grupos de investigación. Y ya puesto el rector, yo puedo preguntar? Sí. Se lo preguntaba a Luis, ¿eh? De la ciudad de As TIC, ya que no hay un convenio sobre la mesa que nos permita evaluar, entiendo y comparto con el equipo de gobierno el interés que tiene ese gran proyecto. Solo hay una cosa que me preocupa y es que digamos, está afectando a una zona grande, va necesariamente a suponer inversiones. La universidad, ¿de qué forma se va a ver repercutida económicamente por ese campus? Vamos a ver. Apaguei. A cidade de As TIC en este momento hai un convenio, un borrador de convenio que está sendo sometido a procesos de revisión polas dúas institucións, o Ministerio de Defensa e a Universidade da Coruña, para determinados flecos, pero o grosso dese convenio, os contidos dese convenio xa o sabemos. O que sí que é unha realidade da cidade das TIC é que en este momento, nos presupostos xerales do ano 2020, a Xunta de Galicia xa ten reservado unha partida presupostaria importante dentro dos presupostos que ten o IGAPE, precisamente para utilizarla para financiar parte da cidade das TIC. Por lo tanto, ese sería o inicio do financiamento. Eu xa dixen sempre que a cidade das TIC é unha oportunidade para a universidade, é unha oportunidade para os seus investigadores, pero aparte tamén é un proxecto de cidade, é un proxecto social, en este momento xa é un proxecto de país, porque ten un apoio explícito da Xunta de Galicia e do presidente da Xunta de Galicia reiterado non só en unha roda de prensa, sino en sede parlamentaria. E, por lo tanto, é unha oportunidade de que a Universidade da Coruña presente un proxecto ilusionante para a nosa sociedade. Respecto ao tema de financiamento, eu sempre dixen desde o principio que este proxecto non lle vai a costar un euro á Universidade da Coruña, porque a Universidade da Coruña o que actúa é como axente. receptor de esa instalación e a continuación habrá que buscar outros axentes con financiación pública e privada que colabore ao financiamento dese sistema. Aí van a haber empresas, esas empresas aportarán, aí van a haber proxectos de investigación, esos proxectos de investigación tamén van a xenerar riqueza e aí va a haber institucións que van a querer participar. Por lo tanto, ese proxecto, digamos, de explotación, en principio non se pode, inda que podamos ter algunhas ideas, non se pode plasmar porque non sabemos a situación en que está esa instalación, porque non a coñecemos, non sabemos como está, non sabemos a rehabilitación que hai que facerle, e, por lo tanto, eso é un traballo que temos que facer adiante. A realidade é que o Ministerio de Defensa cede á Universidade da Coruña eses terrenos durante 3 anos gratis. E a partir desos 3 anos aplica un canon para a Universidade da Coruña. Ese canon se supón que en esos 3 anos xa habría actividade económica aí que compensaría ese canon, porque ese canon se lle vai a cobrar ás empresas que estén aí ubicadas. E, ademais, a Xunta de Galicia xa pon enriba da mesa unha cantidad de diñeiro importante para que iniciemos o proceso de desenvolvemento dese plan. Pero estamos traballando con unha cesión a 50 anos, a 50 anos, 25 anos máis prórrogas posteriores. Esa é a situación. E la propiedad sería? La propiedad, hai unha opción de compra de ese terreno, pero mentras tanto a propiedad é do Ministerio de Defensa. Está no borrador que seguro que sale. Bien. Si fai falla, sigo falando, porque creo que hai outro proxecto estratéxico tamén moi interesante, que é o Centro de Intelixencia, de, perdón, de Industria Intelixente de Ferrol, que creo que eso é un proxecto tamén moi interesante. A Universidade da Coruña adquiriu do Ministerio de Defensa uns terrenos pegados ao noso campus actual, en donde hai posibilidades de crear un centro de aproximadamente de 8.000 metros cuadrados, precisamente para dedicar para os grupos de investigación que están traballando en industria 4.0. E, polo tanto, unido ao feito de que a Universidade da Coruña está traballando desde fai casi 6 anos en unha unidade mixta co Navantia, donde está desenvolvendo digamos, a dixitalización de todas as fragatas 110, que supón un presuposto de en torno a 4.000 millóns de euros nos próximos anos para Ferrol, máis que estamos traballando e colaborando no desenvolvemento do esteleiro 4.0 que se vai a construir en Ferrol, que en este momento xa ten asignados 100 millóns de euros para construir ese asteleiro. Bueno, pois nós desde a universidade estamos facendo esa unidade mixta. E agora a empresa Siemens en Navantia acaba de firmar un acordo que supongo que saldrá, escoitarán na prensa, que se chama o Centro de Excelencia en Construcción Naval, que se iba a instalar en Santiago, porque la empresa Siemens tiña en Santiago espacio, e gracias á actuación da Universidade da Coruña, do Concello de Ferrol, da existencia da relación entre a Universidade e Navantia, ese centro de excelencia non se vai a situar en Santiago, se vai a situar en Ferrol, ao lado da Universidade da Coruña, para que ese centro interactúe e forme investigación e desenvolvemento cos grupos de investigación de enxeñería naval, con grupos de investigación que están traballando en inteligencia artificial alí en Ferrol, e, por lo tanto, creo que eso vai a ser un salto cualitativo importante para Ferrol. Eso vai a cambiar radicalmente a situación do campus de Ferrol. Debe hacerlo porque realmente las conversaciones con los profesores del campus de Ferrol a veces son un poco tristes, en el sentido de que consideran que ese campus tan magnífico, por otra parte, bueno, vive un momento difícil, ¿no? Como todos sabemos. Eu estuve esta mañá no campus de Ferrol, visitei 3 centros, e a sensación que detectei foi de intenso optimismo, porque veían que desde os últimos anos o campus de Ferrol, desde fai 2, 3 anos, está sufrindo unha revitalización importantísima, entre a que se inclúe a recuperación de estudantes, A posta en marcha de dous novos grados, a posta en marcha de un grado como é Enxeñería Eléctrica en modalidade dual, o primeiro do sistema universitario de Galicia. Estamos en este momento en segundo curso de un grado en Ferrol que se chama Xestión Industrial da Moda, que é o primeiro grado bilingüe, non con itinerario en inglés, bilingüe do sistema universitario de Galicia, que está tendo unha magnífica digamos, demanda, porque de feito o primeiro ano de 50 plazas tuvemos que subir a 80, este ano de 50 plazas son 60 os que están entrando, con unha magnífica percepción por parte do estudantado. Por lo tanto, eu o único que detectei esta mañán en Ferrol foi optimismo hacia o futuro, optimismo hacia o que estamos traballando. Yo te comentaré mis impresiones como o luns que obtendré el lunes. Como o luns vai por aí pero las que he tenido a través de mis diferentes conversaciones con muchos profesores de Ferrol no gozan de ese optimismo. Pois, que me alegro mucho que hayas a mellor é que eu, tú esta mañana. A mellor é que eu son un optimista. Puede ser. Y si no, te pasaré mi lista de contactos. Irredento, si... perfecto. Perfecto. Probablemente a mesma lista de contactos que usa o profesor Martínez Abella a teña eu, e polo tanto non se preocupe que eu sei perfectamente como se valora a actuación deste equipo rectoral en Ferrol en todas as situacións, os que están de acordo e os que non están de acordo tamén con este equipo de goberno. Me alegro. Si ganamos, ganamos todos. Perfectamente. Igual, exactamente igual. Si gano ou si gana, ganamos todos. Ese é o obxectivo. E espero que o día 5 ganemos todos. Moi ben. Rematamos este bloque de intervencións dos dous candidatos para pasar agora ao bloque a quenda aberta de preguntas aos dous candidatos. Como xa dixen, son preguntas que deberían ser breves para non ocupar moito tempo e que deberán ser sempre xerais para os dous candidatos, non referíndose nunca a un só candidato. Os dous candidatos teñen un tempo de un minuto, o tempo de un minuto para contestar as preguntas. Vai haber un micro pasando pola sala e pedíronos os dos medios audiovisuais da Universidade da Coruña que por favor, simuledes a Gayoso, pegando o máis posible o micro, porque senón na grabación non se vai escoitar a vosa pregunta. É unha pena que non se escoite a pregunta para despois poder ver o debate. Supoño que o subirán ás plataformas da Universidade da Coruña. Esta quenda de preguntas vai empezar a responder as preguntas o profesor Fernando Abella, como dixen xa anteriormente, foi tamén por sorteo. A primeira pregunta vaina responder primeiro Fernando Martínez Abella, a segunda Julio Abalde, e así todo o tempo para ter a maior variedade posible. Moitas grazas. Se alguén ten algunha pregunta, pode ir levantando a mao, eu na medida do posible poderei ir dando os turnos para que Ignacio lle vos vaia dando. Xa que tes alí unha persoa que está cerca, por favor. Hola. Ostras. Nada, a miña pregunta vai en base a Universidade da Empresa que, bueno, Internacional de Empresa que propón sacar Abanca. Entón, nada, no caso de que gañárades, cal sería a vosa postura en caso de que o máis probable que isto teña que ser votado no Consello Galego de Universidades? Entón, cal sería o voso voto? Se a favor, en contra da creación desta universidade? Moitas grazas. Fernando Martínez, por favor. Gracias. Yo creo que a una universidad privada, que están recogidas por ley, como sabemos, su existencia o la posibilidad de su existencia, hay que ponerle unas condiciones muy, muy claras, ¿no? Lo primero es que, si son privadas, que realmente lo sean, es decir, que no reciban financiación pública. Lo segundo, que tengan estándares de calidad que sean comparables y tan exigentes como los tiene la universidad pública. Y lo tercero es que creo que la universidad pública debe responder a las demandas que haya para no favorecer de ninguna manera a la universidad pública. Me refiero, por ejemplo, al caso de medicina. Medicina tiene una congestión clara, medicina tiene una nota de corte altísima, hay una demanda brutal. Y a lo mejor lo que convendría es que desde la Xunta de Galicia se ampliara esa formación o incluso se disgregara en las distintas universidades del sistema gallego, porque lo que para mí no tendría ningún sentido es que esa universidad privada o cualquier otra lo que haga es, viendo eso, ponga en marcha vuestros estudios. Señor Abalde. Ben, como teño moi pouco tempo, no. Votaremos no. Yo en el Consejo de la Xunta yo votaría que no. Y además he argumentado el porqué con las razones que he esgrimido. Moitas grazas aos dous, tamén á persoa que preguntou. Ten a palabra o compañeiro, non me sabe o nome, pero Emilio, moitas grazas. Bueno, vou intentar ser rápido. Vou ler dúas ofertas, unha FEUGA e unha FUAC. Detalle da oferta. Titulado universitario, enxeñeiro de camiños con máster. Duración da beca, 6 meses. Xornada completa. Requisitos, AutoCAD BIM e inglés. 600 euros mes. FUAC, grado en Enxeñería Mecánica. Área do departamento, oficina técnica, 6 meses con posibilidade de prórroga, xornada de 8 horas de luns a venres, funcións a desenvolver, deseño de maquinaria, trato con clientes e proveedores, pedidos de material, axuda económica, 600 euros mes. Vai seguir permitindo a universidade ou incluso fomentando este tipo de contratos para titulados nos que se lles paga menos dun salario mínimo interprofesional? Moitas. En serio a universidade cree que un titulado universitario merece menos dun salario mínimo interprofesional? Moitas grazas, Emilio. Párame un rato, párame un rato. Vai, Ahora. Por suposto que no. Por suposto que o mínimo que se debería pedir era o salario mínimo interprofesional. Por lo tanto, o salario, no, eu non sei se estos datos son de agora ou son de antes. Desta semana, vale. Pois está claro que temos que intentar que eso non suceda. Pero tamén temos que ter unha perspectiva, e é que si son boas ou non son boas as prácticas de inserción, que son esas. Son para titulados. Non se pode considerar práctica se é unha persona titulada. Hai un tipo de contrato que é o contrato de formación ao que lle podes pagar o 60% do seu salario por convenio a unha persona que xa está titulada, que xa ten os conocementos e ao que xa lle vas poder dar a formación necesaria que lle poida faltar. E xa está cobrando o 60% do que debería cobrar. O primeiro ano. Despois no segundo xa o 75%. Empeza a conta de novo? No. No? Parei, no. Ah, parei o tempo mentras interviu o meu compañeiro para relevar os tempos. Polo tanto, repito, eu creo que eso non debemos de hacer. O que temos que analizar é si efectivamente nos queremos dispoñer da posibilidade de que os nosos recién egresados podan ter esa posibilidad. O que sí que temos que facer é ser moi estricto das condicións que deben de cumplir esas empresas. Por exemplo, o que non pode ser de recibo que encadenen este tipo de contratos en unha mesma empresa, porque entonces sí que están sustituindo un posto de traballo. Moitas grazas. Por favor, Fernando Martínez Abella. Pues ahora voy a ayudar yo a la mesa. Me parece muy mal que pase eso. No tengo nada más que decir. Siguiente pregunta por mí. Moi ben. Creo que por aí había algunhas preguntas. A rapaza que está na segunda butaca desa fila, por favor. Por cuestión de tempo, rogaría que se faga unha pregunta e que se deixe contestar o tempo estipulado aos candidatos e que non se interveña de novo, porque podemos estar un tempo infinito contestando, contestando, preguntando, contestando, preguntando. Moitas grazas. Muchas veces nos encontramos con que en las prácticas externas los alumnos son una vía de las empresas para ocupar puestos estructurales, como ya apuntabais anteriormente. Y en la mayoría de los casos no se recibe ninguna remuneración. ¿Cómo haríais para solucionar esta problemática? Sí, Fernando. Pues evidentemente eso hay que corregirlo. Eso, de todos modos, Viene derivado de un problema que ha supuesto en muchos casos la implantación de los grados, que con la mejor voluntad planteaban prácticas profesionales y eso bueno, está costando, ¿no? En cualquier caso, eso ha de estar absolutamente regulado por la universidad, es decir, la simple detección de que una persona en una práctica formativa está desempeñando tareas que corresponderían a un trabajador normal y corriente, eso debe estar vigilado desde mi punto de vista absolutamente. Moitas grazas. Por suposto, teñen que estar regulado e o que non pode ser é que as prácticas, sexan curriculares ou extracurriculares, se utilicen para sustituir ningún traballador. Eso é un fraude. E, polo tanto, o que temos que facer é perseguir eses fraudes. E nós, como universidade, o que temos é unha normativa que o que establece é que ten que haber un asesor, perdón, un tutor, e ten que cumprirse unha memoria académica. Se non se cumple e se está facendo eso, se está incurrindo en fraude de lei. Moitas grazas. Boas, nun proceso de perda de falantes evidente da lingua galega, e nun proceso de dialectalización tamén evidente, por todos coñecido, en no que, por exemplo, o 22% dos nenos entre 5 e 14 anos non saben falar galego, cales van ser as medidas concretas desta institución pública para dinamizar a nosa lingua, que é a lingua galega? Cales credes que se están facendo actualmente ben e cales mal? Porque, polo menos na miña experiencia, é evidente que hai grandes eivas e que unha institución como esta non está facendo quizáis o suficiente. Moitas grazas. Ten a palabra Fernando. No, es Julio ahora, ¿no? Me toca a mí. Perdón, eh. Sácame aí esos segundos. Empezamos. A de tres. Veña. Ben, a defensa da lingua galega é unha das señas de identidade do grupo de Nova Luce que apoia este equipo de goberno. De feito, o ano que ven vai iniciarse na nosa universidade un grado que xa ten un itinerario cun 80% en galego. Aparte, nos grados digamos, normales ou no resto dos grados, o profesorado ten incentivos, exactamente os mismos incentivos de dar docencia en inglés para dar docencia en galego. E ademais estamos traballando con as outras universidades para intentar buscar outras estratexias que nos permitan aumentar o número de docencia que se está dando en galego e, polo tanto, temos que traballar para que o uso de galego en docencia e investigación este normalizado dentro da nosa universidade. Moitas grazas. Yo personalmente creo que la defensa del gallego debe llegar mucho más lejos de la presencia en los grados y en las aulas, que es muy importante, sin lugar a dudas. Debe llegar más lejos. Digo una frase, muchas veces la llevo diciendo desde hace muchísimos años: si no se defiende el gallego en Galicia, no lo van a hacer ni en Córdoba ni en La Plata. Si hay alguna titulación que con carácter absoluto y determinado debe estar en nuestras universidades, es la de filoloxía galega y todo lo que corresponda al conocimiento de la historia y de la cultura gallegas porque, ya insisto, o se hace aquí o no será en ninguna parte. Y ese convencimiento es el que pienso aplicar como estrategia en este sentido, en el de los grados y en todos los que corresponden a la cultura gallega en general. Moitas grazas. Ten a palabra o compañeiro. Hola aos dous. A min gustaríame falar acerca das infraestructuras. Como estudiante de Enxenería Informática o ano pasado na nosa facultade caeu parte da fachada, contamos con equipos obsoletos nalgúns casos, sobre todo, por exemplo, no material da biblioteca. Gustaríame saber, dunha maneira breve e concisa, as estratexias que teñen os dous para as infraestructuras. Gracias. Moitas grazas. Ahora me toca a mí, ¿verdad? Sí. Bueno, pues al final podemos hablar de modelos de universidad, es importantísimo y se puede comentar hacia dónde hemos de ir. Todos esos temas son relevantes, son trascendentes, pero hablando con estudiantes, profesores y PAS, muchos acaban recurriendo al problema inmediato, al problema urgente, ¿no? Que probablemente tenga un coste menor, sin embargo, es el acuciante, el problemático. Creo que es fundamental que la acción de el vicerrectorado del que dependan las infraestructuras acometa todas estas obras. Es fundamental, es la vida, la de mañana. Los grandes proyectos serán la vida del año que viene, del otro, de los próximos 10 años. Pero el mañana es el que marca el cómo tenemos nuestros centros, el que falten enchufes en la biblioteca de informática o en no sé cuántas aulas. Eso es lo que marca el día a día de nuestras posibilidades y de lo que nos está ofreciendo la universidad. Moitas grazas. Ese apartado, nós temos a sorte que sabemos de que vicerrectorado vai a depender, porque sabemos que vicerrectorados vamos a plantexar, que é do vicerrectorado de infraestructuras e sustentabilidade, que se vai a responsabilizar de todas esas cuestións. E, de feito, no caso do FIC, temos solicitado xa en este momento unha financiación para a reforma integral de ese edificio por un valor de 1,5 millón de euros, que é o que custa adaptarla á eficiencia enerxética e cubrir todo ao rededor. E no caso das bibliotecas estamos traballando precisamente utilizando o sistema VDI que temos na nosa universidade para ver como somos capaces de dotar de equipos, de equipamento que poda realizarse unha actualización tecnolóxica que permita utilizar de unha forma adecuada esos servizos. Moitas grazas. Ten a palabra o... Pois fala. Vale. Voy a hacer una pregunta de un tema que encontré en el periódico, en La Voz de Galicia, hace unas semanas, pero que ya es una noticia de hace unos cuantos años. Concretamente, en el titular ponía: la UDC perdió más de 10.000 alumnos en los últimos 12 años. Y en el subtítulo ponía: la nómina de profesores se incrementó en 212 docentes más en ese mismo periodo de tiempo. Vale. También, analizando las estadísticas que proporciona el portal de transparencia de la universidad, que aparecen desde el 2013, no hay anteriores, pues pude ver que el gasto en personal ha subido en términos relativos un 50% más de lo que ha subido el gasto en alumnos de grado y máster. En concreto, este gasto en personal subió del 2013 hasta el último año que hay datos un 10%, mientras que el gasto por alumnos subió solamente un 6,5%. Esto teniendo en cuenta que ha perdido más de 10.000 alumnos la UDC y en cambio se ha aumentado la nómina de docentes. Mi pregunta para los dos candidatos es: ¿qué pensáis hacer para corregir este desequilibrio durante la próxima legislatura si el número de alumnos no sube debido al descenso en la población gallega? Moitas grazas. Ten a palabra, creo que Julio, se non me equivoco. Sí, sí. Non é deixa de ser curioso que se diga, efectivamente, temos un problema moi grande. Por eso, precisamente en este centro, que tiña fai 5 anos 1.900 alumnos e que agora ten 375, solamente se produxeron a non renovación de 4 asociados. Por qué? Porque mantuvemos a plantilla aínda que non hai estudantes. E, por lo tanto, o que temos que facer é traballar para conseguir máis estudantes, para facer que esa plantilla sexa útil para formar novos alumnos. Pero, mentras tanto, a plantilla que é estable dentro da universidade, non temos outra posibilidad de axustala e por eso precisamente estamos aplicando medidas correctoras en algúns casos cando podemos, en outros casos non podemos. Por lo tanto, para min é moi grave a pérdida de estudantes, pero tamén é moi importante que intentemos manter o máximo da plantilla, sobre todo a plantilla estable, e que se promocione esa plantilla estable. Moitas grazas. Fernando. Sí, gracias. A mí, yo reconozco que la pérdida de estudiantes es un problema y el mantenimiento de los puestos de trabajo lo he defendido antes y lo vuelvo a hacer ahora. De todos modos, la situación exacta cuesta un poco de conocer porque los datos fieles, digamos, que hay detrás del POD de la universidad no pueden ser conocidos con exactitud. Tenemos un POD abierto, sin duda, que nos permite saber cuánta carga tiene cada docente, etcétera, los grupos que hay. Pero yo lo que planteo en el programa es que exista un POD transparente, es decir, que lo vincule con el gasto real que se está produciendo, que permita comparar bien la situación entre distintos centros, porque eso es lo que nos va a permitir saber cómo están las cosas y dónde hay que apostar y qué hay que hacer para conseguir el equilibrio que tú reclamabas, ¿no? Ben, moitas grazas. Ten a palabra ese rapaz. É que non sei o nombre, non sei como vos... Bueno, son Pablo de Arquitectura. Encantado. Me gustaría saber a vosa opinión sobre unha noticia que saliu esta semana sobre os grados abertos que se pretende a Xunta implantar no sistema universitario de Galicia. Moitas grazas. Ten a quenda Fernando. Bueno, pues creo que están ahora mismo abiertos y creo que las propuestas acaban el día 6 de diciembre, si no me equivoco, ¿no? Me parece. Bien, hombre, es una idea que me parece interesante. Yo he tenido poca información al respecto, pero me parece que es una idea que puede resultar interesante. Creo que merece la pena estudiarlos con detalle porque pueden abrir la posibilidad de incorporar mejor formación para nuestros estudiantes. No voy a extenderme más en este punto. Moitas grazas. Julio. Eu penso que os grados abertos, si se montan adecuadamente, se montan ben, se utilizan as titulacións correspondentes, poden ser unha boa, digamos, opción para aqueles estudantes que en un momento determinado teñen claro cal é a súa orientación desde o punto de vista da rama que queren estudiar, pero non teñen claro que grado exactamente queren estudiar. Porque grado aberto consiste en iso, que hai 90 créditos que son comúns de varios grados, o alumno realiza esos 90 créditos e ao final desos 90 créditos decide por qué grado continúa e esos 90 créditos se lles reconoce. Por lo tanto, eu creo que pode ser unha boa solución, pero hai que facelos con cuidado, hai que facelos pensando moi ben, e temos que ter unha tabla perfecta de recoñecemento para que non pase que despois de facer os 90 créditos, pois unha parte importante destes créditos non sexan recoñecidas na titulación que van. Por lo tanto, é unha boa posibilidade, sobre todo para eses alumnos que dubidan no momento de iniciar un grado, pero hai que facelo con moito cuidado. Grazas. Ten a palabra Martín. Vale. Mi pregunta va en torno a la financiación, porque se dieron varias propuestas de financiación, pero hay una que a mí me parece especialmente peligrosa y mi pregunta es si a ustedes no, que es la financiación en torno a micro, medio mecenazgos. Como todos, voy a explicar por qué, como todos sabemos, las empresas privadas no son ONGs y no van a hacer ningún tipo de inversión sin obtener un rendimiento, un beneficio en torno a ello. En el caso, por ejemplo, de las cátedras, beneficio a nivel de prestigio, o en el caso de los convenios con grupos de investigación, beneficio a través de investigación y desarrollo. Eso por una parte, y por otro también, antes se planteó que ese tipo de micro medio mecenazgo ya se habían planteado universidades como la Complutense. En la Complutense lo que se planteó fue que una empresa privada se pudiera desgravar hasta un 35% del impuesto de sociedades a través de esos micro medio mecenazgos. Entonces, también preguntar si eso no podría ser un mecanismo de ahorro realmente para las empresas privadas en función de lo que aporten o no aporten a la universidad. Ben, moitas grazas. Ten a quenda de palabra Julio. Esta reducción non é que aplicar a Complutense, é que está na lei. A lei de mecenazgo establece que calquer empresa que entregue a unha institución pública, claro, por suposto, é que efectivamente eso é unha forma de desgravar. Pero eu creo que ese é un modelo copiado moi do mundo anglosaxón, donde aí o mecenazgo sí que é moi importante. Pero o mecenazgo a todos os niveles, porque nas universidades anglosaxonas os propios ex-alumnos donan ás universidades donde estudaron. Eu creo que o sistema de mecenazgo en España non está desenvolvido e eu teño miñas dúbidas sobre o funcionamento. Outra cousa é que ti en un momento determinado convenies con unha empresa para, digamos, conseguir financiamento para determinadas actividades que ti desenvolves e que non podes desenvolver cos presupostos xerales. Pero o ideal é que eso sea sempre complementario. A financiación das universidades non se debe basar no mecenazgo, polo menos en España. Grazas. Fernando. De momento es imposible que el mecenazgo suponga un porcentaje relevante de nuestros ingresos, colaboraría en todo caso con ello. Estamos llenos de actuaciones y de convenios que lo que hacen es poner dinero de las empresas sobre la mesa de la universidad para que la universidad los destine a actividades que entiendo son positivas para los estudiantes. ¿Eso es privatizar la universidad? Pues evidentemente hay una gama de visiones desde la más extrema, por un lado, digamos que sería así, eso es universidad privada, eso es privatizar la universidad y por tanto hay que ir contra ello, y la otra es cuanto más nos llegue para ayudarnos, mejor, porque más posibilidades podremos dar. Yo creo que probablemente no sea bueno ponerse ni en el blanco ni en el negro, sino quedarse en una posición intermedia, aprovechando todas las ventajas que tienen esas acciones y evidentemente manteniendo el carácter independiente y público de nuestra universidad. Moitas grazas. Ten a palabra Sergio. Sergio, eso. Vale, quería hablar sobre movilidad. Se mencionó el bus, que está muy bien para la gente que vive en el centro de Coruña, pero la gente que vive a las afueras, que viene desde Cambre, desde Betanzos, por ejemplo, tiene que coger varios autobuses y pierde muchísimo tiempo. Sin embargo, hay un apeadero de tren en Elviña, que no se utiliza prácticamente nada, que las líneas de ferrocarril que hay están muy anticuadas y tienen unas frecuencias casi nulas. Desde la universidad se puede de alguna manera impulsar que eso cambie, mejore, que exista un tren de cercanías que pueda utilizar el estudiantado y los profesores para ir a clase. Moitas grazas pola túa pregunta. Ten a palabra o profesor Fernando. Bien. El problema del transporte mediante ferrocarril, ya en cualquiera de sus formatos, vamos a generalizar con ese nombre, es que la dispersión geográfica, que es el modo de vida más habitual en este entorno, en Galicia, hace que la llegada, el traslado desde el domicilio de cada uno hasta el ferrocarril, sea la fase complicada. Entonces, la única forma de abordar eso es hacer aparcamientos disuasorios en las distintas estaciones que serían desde donde partiría el transporte para llegar al campus. Ese es un problema principal, porque si al final el estudiante o quien sea, el profesor o el PAS, debe utilizar un medio de transporte para llegar a un sitio y luego otro, hay baja frecuencia, empezamos a tener un problema y el tren resulta inútil. De hecho, llegó a serlo. Había un servicio que yo cogí alguna vez y por las frecuencias bajas que había, al final es un servicio que no salió bien, ¿no? Solo se puede afrontar y ahí la universidad podría ayudar mucho. Gracias. A establecer ese tipo de acciones. Aquí eu non son especialista en transporte ni son enxeñeiro de camiños, por lo tanto estou en franca desventaxa. Pero eu creo que non solo se solucionará cando eu creo que se soluciona de unha forma efectiva o transporte por ferrocarril entre Coruña e Ferrol. Esa é a clave. É dicir, o que non pode ser é que se tarde unha hora e casi 40 minutos en ir de Coruña a Ferrol e se tarde en 32 minutos en ir a Santiago. No momento en que eso se solucione, en ese momento ese apeadeiro tendrá utilización e entonces se podrá utilizar e vir aquí a Coruña ao campus en ese medio. En este momento hai 7 frecuencias en esa línea, 7, tanto de ida e de volta, é dicir, non hai 7 de ida e de volta, hai 7 en total entre as de ida e as de volta. Por lo tanto, é prácticamente un servicio que non vale para nada, pero non só para o apeadeiro da universidade, non vale para nada para conectar Coruña e Ferrol, que ese é o principal problema. Por lo tanto, hasta que non se solucione eso... Vos, quería preguntar, por unha parte, que estructura de goberno se vai ter durante estos 4 anos e a maiores esa estructura de goberno vai estar pendiente do campus de Ferrol, non solamente instaurando e poñendo un campus industrial como se está levando a cabo, senón tamén para saber, se comentou antes que Serantes está mal comunicado, saber se se vai volver probar, porque os alumnos están na obriga de ter un coche para ir hasta a universidade, o cal eso quita un pouquiño da universidade pública ou de pública. Tamén saber se vai haber unha revisión das medidas que se toman en Ferrol, porque ao estar lonxe tamén se toman as medidas a medias. Hai, por exemplo, co corpo de seguridade, Os vixiantes. Dos de seguridade, os que están en conserxerías, que se ven que ou están mal pagados, teñen horas extras, non se está revisando de todo o que está pasando en Ferrol. Ben, moitas grazas. Julio, por favor. A estrutura do equipo do noso equipo é pública e, por lo tanto, todo o mundo a coñece. E respecto a Ferrol, vai unha vicerrectoría específica para Ferrol, con responsabilidade social, que, por certo, hoxe estuvemos visitando o Centro de Diseño Industrial e creo que é unha persoa que vai a dar a posibilidade de, entre outras cosas, comprobar que efectivamente as medidas que se están tomando, as actuacións que se fan no campus de Coruña son exactamente as mismas que se fan no campus de Ferrol. E, por lo tanto, para eso traballaremos, para que non exista diferencia entre os servicios que dispoñen os estudantes en Ferrol e en Coruña. Para eso, incluso, veremos como facemos para que as actividades culturales e deportivas sexan de acceso exactamente igual nas mismas condiciones no campus de Coruña e do Ferrol. Fernando, por favor. Sí. Yo, como sabéis, no he presentado equipo y, por lo tanto, tampoco he presentado una estructura organizativa. La estructura organizativa no debería sorprender porque lo que se va a hacer es tocar los temas lógicos y fundamentales que se tocan siempre. La estructura organizativa del equipo que presenta Julio, pues es, bueno, es bastante parecida en algunos vicerrectorados, sobre todo, a la que había antes, porque las habas están contadas. Lo importante es que las áreas de gestión estén tocadas por un vicerrector y mi planteamiento es que cuando se forme el equipo, una vez conseguida la confianza de la comunidad universitaria, sea la simbiosis, el binomio persona-gestor, el que decida definitivamente qué temas va a tocar. Pero no puede haber sorpresas de ninguna manera sobre este asunto. Las áreas son absolutamente las lógicas y las habituales. Respecto a Ferrol, pues ahí sí que manifiesto mi absoluta coincidencia con Julio en lo que ha explicado. Gracias. Creo que ata agora só preguntaron estudantes. Non sei se hai alguén do PDI que queira facer algunha pregunta. Levanten a mao, por favor, que non vexo. Aí hai unha señora, non é? É que non. Moitas grazas e perdoe se molestou. Buenas tardes. Sí, yo soy docente en esta universidad y antes de nada quisiera agradecer la oportunidad de estar aquí hoy, estudiantes, profesores, posiblemente personal de administración y servicios y otros interesados en este espacio de discusión. La universidad debe ser esto exactamente, un espacio de diálogo. Y me gusta mucho el ejemplo que usted decía antes de que debemos ser ejemplo, ¿no? Pero yo creo que debemos ser ejemplo docentes, estudiantes, ciudadanos en general. La delegación de estudiantes de este centro ha elaborado un espacio de diálogo como este ejemplar. Están ahí, motivados, activos, participativos, han tomado una decisión. Y me encanta que esa iniciativa exista en nuestra universidad y quiero parabenizaros. Pero también quiero reflexionar, porque la universidad es un espacio de pensamiento y de acción. Y quiero preguntar, cuando se eligen los representantes de esa delegación de estudiantes, viene un estudiante de los 4 cursos y dice, me elegís y una vez que yo salga elegido decidimos el equipo y el programa o lo discutimos en el proceso. A mí me gustaría que la universidad de todos nosotros, me gustaría que de aquí al día 4 pudiésemos conocer ese programa, esas áreas en concreto y esas personas, porque me parece que es un ejemplo de modelo de transparencia, de democracia y de diálogo. Y me gusta que los estudiantes lo impulsionen, que los docentes lo animemos y que los equipos de gobierno de ahora y de después lo hagan. Y también quería saber cómo va a ser la cuestión de paridad. Por lo tanto, muchísimas gracias por hoy estar aquí, por este espacio y también por sus respuestas. Moitas grazas pola pregunta, pero sobre todo polo que nos toca aos estudantes desta escola, xa que tamén pareceu, agardamos que outros anos non teñamos tantos inconvenientes para organizar estes actos. Moitas grazas. Ten a palabra o profesor Fernando Abella. Bien, ya he comentado que las áreas de gestión serán las lógicas y normales, no puede ser de otra manera. No creo que sea decisivo en absoluto quién está ocupando un cargo de gestión en el rectorado. Lo que estamos eligiendo ahora es el rector de la universidad. El programa efectivamente existe, está elaborado, las líneas de trabajo, las propuestas que hay, y luego lo que hay que hacer es, entre toda la comunidad universitaria, insisto, entre toda la comunidad universitaria, hayan o no hayan respaldado esa candidatura, entre todas, se debe configurar el equipo de gobierno. Esa es la ventaja de desarrollar el equipo de gobierno a posteriori, que nadie queda excluido de ninguna manera. De acuerdo, yo eso lo veo claro, lo veo clarísimo, y de hecho no es la primera vez que pasa, por supuesto, en universidades españolas, una tan conocida, tan potente y tan bien organizada como la Politécnica de Cataluña, el rector actual que tiene se presentó sin equipo de gobierno y sigue funcionando bien, Moitas grazas, obviamente. Fernando. Ten a palabra o profesor Julio. Ben, non é baladí este dato, porque non é certo que todas as vicerrectorías de todas as universidades sean iguales. A Universidade da Coruña plantexa unha vicerrectoría de igualdade, das poucas universidades de España que teñen esa vicerrectoría. Pero é que isto o que demostra é un modelo de universidade, un modelo de universidade participativa, un modelo de universidade transparente, que preséntase ás eleccións dicindo claramente quen é, que vai a facer, como vai facer, quenes o apoian e cal é o modelo de universidade. Enfrente hai un modelo oscurantista, personalista, donde nos ocultan, entre outras cousas, hasta as áreas de goberno e quen vai a apoiar e quen vai a estar en ese goberno. Por lo tanto, aquí hai unha filosofía de dous modelos de universidade. Un modelo aberto, participativo, colaborativo, donde hai transparencia, e un modelo oscurantista donde únicamente nos piden adhesión ao líder. Por certo, se supón que o líder vai a manterse os 4 anos, non cos vicerrectores que vai a cambiar. Por certo. Moitas grazas, pero xa pasou un minuto. Perfecto. Chegados a este punto no programa que... Un momento, por favor. Chegados a este punto, nun acordo que firmamos cos dous candidatos, esta quenda de preguntas era de 30 minutos, pero había unha posible prórroga se os dous candidatos estaban de acordo. Quero preguntar se os dous candidatos están de acordo en seguir con esta ronda de preguntas. Por nós, por parte da delegación de estudantes non habería ningún tipo de problema. Non sei se algún deles ten algún problema por seguir. En principio, uns 10 minutos, a ver se podemos contestar algunhas preguntas que quedaron pendentes. Tendes algún problema? No, hombre, yo encantado. Eu teño que ir ao baño. Pero se hai urxencia, paramos e volvemos. No. 10 minutos creo que aguanto. Vale, moi ben. Creo que ten a palabra por aí. Moi ben, moitas grazas. Hola, eu son Paz da Universidade e quería preguntarlle aos dous candidatos se van a seguir co mismo sistema de votación para reitor de voto electrónico, mantendo a estrutura de que os servizos informáticos dependen directamente da reitoría. A universidade debe de ser exemplo de transparencia. Non dubido de que se faga ben, pero como decía a miña avoa, hai que ser bo e parecelo. Entonces, se os dous candidatos van a manter os servizos informáticos que dependan directamente da reitoría, cando penso que ningún dos dous tedes un perfil técnico que o máis axeitado para levar esa área directamente. Moitas grazas pola túa pregunta. Ten a palabra Julio. Por favor, para facer máis rápido o debate, evitemos aplausos e outras intervencións. Julio. Nas anteriores eleccións, os servicios informáticos dependían do vicerrector de Títulos, Calidade e Novas Tecnoloxías, que era Julio Abalde. Polo tanto, estamos exactamente na mesma situación. Por favor. E non hai ningunha dúbida da rigurosidade dos informáticos que están traballando e que están sacando adiante este traballo, sin ningunha inxerencia, ni por parte de este rector, ni por parte do vicerrector. Por certo, a ferramenta está testada, está a disposición de todo o mundo que queira. En Axuda TIC se pondrá unha unhas informacións da seguridade da plataforma, e o van a facer os informáticos, e o va a facer o responsable do Esquema Nacional de Seguridade desta universidade. E me parece increíble que se poñan dúbidas sobre a limpieza deste proceso e dese procedimento, porque é sobre unha plataforma informática absolutamente garantizada e utilizada ao longo de todo o mundo. Moitas grazas. Ten a palabra o profesor Fernando. Yo no voy a poner en duda el aspecto, digamos, de la limpieza de estas elecciones, ni muchísimo menos. Yo, si salgo elegido, no dependerán de mí los servicios informáticos, esto lo tengo claro. Y sí que me parece que en aras de la Bueno, no de la limpieza, de la que no dudo, insisto, pero sí que a alguien que me lo ha comentado le podría resultar sorprendente que para firmar un acta se pidan el certificado digital, cosa que no ocurre así para votar. Yo no dudo de nada, pero bueno, a alguien entiendo que le puede sorprender. A mí, no, vamos, yo me voy a fiar absolutamente del resultado que salga, obviamente. Bueno, xa sabemos a ubicación. Perdón, pero non temos esta un minuto, un minuto. Moitas grazas. Por favor. Sí, soy Alejandro Pazos del PDI de la universidad. La pregunta que quiero hacer tiene varios aspectos, porque es un poquito general, en el sentido de si piensan que es una universidad homologable a las universidades europeas, una universidad en la que ocurren cosas como esta que acaba de comentar la compañera anterior. Yo le aseguro que no hay ningún sistema que sea absolutamente seguro. Soy profesor de informática. Hay determinado PAS que por su trabajo puede acceder al login y al password de estudiantes, de PDI. Se cortó. Con lo cual, yo tampoco dudo de que se haya hecho, pero que se puede hacer. Y no es bueno, yo creo que no es bueno. Y además, en este proceso telemático no puede haber interventores, porque no vas a estar allí mirando para la máquina. Las urnas son transparentes para saber que aquello que se saca de allí es lo que después figura, etcétera, etcétera. Y otra cosa es que me sorprendió mucho que el candidato pidiese el convenio con la defensa Dos preguntas. de la ciudad de las... Dos preguntas. Hai aquí discusión. No, es una pregunta que dice No. si es homologable. Usted no es el moderador, creo que es un candidato, no. A ver, non creo que sea bo discutir nestes momentos do debate. O que pediríase a brevidade, unha pregunta. Acabo la pregunta. Que se le niegue al candidato el acceso al borrador que ya está avanzado, aunque hay pequeños flecos según parece, a pesar de que el rector nos dijo que era gratis, aún hay, después dijo que estaba sin negociar, yo le puedo decir que yo tengo el convenio, el borrador del convenio, vaya, no el convenio, y cuesta 260.000 euros a la universidad cada año. Y el compromiso de comprar o de ofrecer una oferta de compra al precio que marque el Ministerio de Defensa dentro de 5 años. Esto es una hipoteca, si no una ruina, para convertir a la universidad en una agencia inmobiliaria. Por favor, hai algunha... eso, é que non entendín se era unha pregunta ou... Sí. La pregunta es si consideran que esta es una universidad homologable a las otras universidades europeas del siglo XXI ocurriendo estas cosas. Moitas grazas. Me toca. Sí, non, creo que lle toca a Fernando. Sí. Creo que lle toca a Fernando. Bueno, yo lamentablemente desconozco los hechos que manifiesta el profesor Pazos y por tanto, digamos, hasta que no lo pudiese comprobar in situ y en persona, lamentablemente no puedo manifestarme. Gracias. A resposta é a Universidade da Coruña é unha universidade homologable a cualquera universidade de España e do mundo. Moitas grazas. Ten a palabra aquela rapaza que está levantando a man. É unha sorte ter espazos tan grandes ás veces. Moitas grazas. Brevidade, por favor. Sí. Hola, buenas tardes. Yo soy estudiante de doctorado de aquí de la Escuela de Caminos y quería preguntaros qué os parece que cada cierto tiempo Yo tenga que dedicar parte de mi jornada laboral, entre 1 y 2 semanas, a redactar papeleo meramente burocrático, en vez de dedicarme a lo que me tengo que dedicar, que es investigar. ¿Vais a tomar alguna medida relacionada con este aspecto para aligerar estos procesos meramente burocráticos? Moitas grazas pola pregunta. Ten a palabra Julio. O que pasa que lamentablemente esos procesos democráticos están no Real Decreto que regula o doutoramento en España. Polo tanto, non depende da universidade. A universidade o que pode facer é que todos esos procedementos burocráticos se fagan cada vez máis facilmente a través de a mellora da plataforma que se está facendo. Pero o informe que se ten que presentar das actividades cada ano, o plan de traballo para o ano seguinte, está no Real Decreto que regula os estudos de doutoramento, elaborado polo Parlamento de España. Moitas grazas. Fernando. Sí, gracias. La angustia por la burocracia que manifiestas, yo creo que es compartida por la mayoría de profesores, investigadores, PAS e incluso estudiantes. Yo sí que me propongo clarísimamente reducir en todo lo que se pueda esos procesos burocráticos. No creo que aporten nada, porque muchas veces es utilizar lugares comunes para rellenar informes que al final nadie acaba mirando. Creo que hay que hacer un esfuerzo en reducir todas esas tareas de gestión. Moitas grazas. Ten, creo que a última pregunta para a persoa que... Xa, non fixeches preguntas, non. Non, tes a última pregunta. Pódela facer, moitas grazas. A min gustaríame saber se se pode axilizar o trámite nas becas, porque nas becas da universidade ás veces suceden problemas e, por exemplo, a beca de transporte, estamos a 28 de novembro e aínda sigue sen saír unha resolución. Entón, gustaríame saber se se pode axilizar. Ben, Fernando, non sei se queres facer turno da túa quenda de palabra ou non. Bueno, es evidente que eso es una disfunción, hay que resolverlo cuanto antes, probablemente sea una cuestión otra vez relacionada con temas de burocracia y de gestión, no tengo más que decir, es decir, creo que las cosas hay que solucionarlas y cuanto antes se pueda mejor, obviamente. Moitas grazas. Julio, por favor. O tema das bolsas de transporte moitas veces está condicionada coa asignación ou asignatura do convenio co Concello, que é o que cofinancia esas axudas e, polo tanto, hasta que non se este firmado ese convenio non se poden tramitar e, lamentablemente, en ocasións se retrasa ese proceso de firma e de sinatura co Concello da Coruña. Ben. Moitas grazas. Rematamos esta quenda de palabra, non acabamos o debate. Quedan só 2 minutos, creo eu que non son os 2 minutos máis importantes, pero son eses 2 últimos minutos que agora se lle acostuma chamar minutos de ouro, serán de ouro por algo, porque nós aquí tamén facemos probetas de ouro e son para o mellor profesor. O sea, as cousas de ouro hoxe en día dáselles aprecio que son importantes. Entón, os candidatos van ter un minuto para nos pedir o seu voto o próximo 4 de decembro. Terán un minuto cada un, vou ser moi estricto co minuto e cortareinos. Vai comezar esta quenda Julio Abalde e a seguir terá a palabra Fernando Martínez Abella e a continuación darei unhas palabras soamente. Moitas grazas. Boas tardes a todos despois deste intenso debate. O noso equipo nos presentamos con un modelo, con unha proposta de unha universidade pública que loita por a igualdade, unha universidade galega que loita por a lingua e a cultura galega, unha universidade de calidade para desenvolver a docencia e a investigación e a transferencia de calidade desde os nosos investigadores. Pero tamén defendemos un modelo que é unha universidade responsable, unha universidade participativa, unha universidade transparente, unha universidade ética, unha universidade que loita por a igualdad dos homes e mulleres da nosa sociedade. E eso facemos a partir de o máximo exemplo de transparencia, a partir de un modelo coñecido e recoñecido a través de un programa que está representado, que xurde de 4 anos de traballo e das múltiples reunións coa comunidade universitaria e con un equipo que se vai a responsabilizar de levar a cabo ese programa. Por eso, os pido o voso voto o día 4 de decembro para que este equipo de proxecto poda... Moitas grazas, señora Abalde. Señora Abella, o seu turno. Muchas gracias. La sociedad a la que nos debemos requiere igualdad, participación, bienestar, responsabilidad, innovación, crecimiento sostenible y tantas cosas que se plantean como retos. Creo que la universidad está obligada clarísimamente a responder a estos retos y creo que para ello hace falta un impulso renovado. ¿Por qué? Porque hay energías que se van perdiendo y porque hace falta recuperar el pulso perdido, hay que aumentar nuestra actividad con mucha más repercusión, hay que llenar de nuevo el claustro con estudiantes y con PAS y profesores implicados en la vida y en el gobierno de la sociedad, de la universidad, perdón, y hay que superar, desde mi punto de vista, los planteamientos que provoca la dialéctica de los grupos. Ya no es momento de ellos o aquellos, es el momento de todos, no es el momento de separar, sino el momento de unir. Yo por eso os pido el voto, os pido la confianza en mi candidatura y muchas gracias por vuestra asistencia. Moitas grazas. Chegados a este momento, vou ser moi breve, só quería agradecer a gran asistencia que tivemos a este acto, pese a non poder telo difundido de outra maneira, máis que nas redes sociais e a través de cartelería. Tamén grazas á UDC a toda a comunidade, aos estudantes e, sobre todo, á delegación por organizar estes actos que se ve que teñen acollida. Nada máis, espero que fose un debate útil e que sirva para que noutras eleccións tamén haxa este tipo de debates. Moitas grazas a todos.